Bo día, compañeiras e compañeiros deputados.
persoal desta Casa, medios de comunicación. Damos comezo a este pleno ordinario do mes de xaneiro. Na orde do día, o primeiro punto é a aprobación das actas das sesións ordinaria e extraordinaria. Se non hai nada que comentar, procedemos á votación. Faltan de votar... Vale, xa me parece. Queda aprobada por unanimidade e pasamos á parte resolutiva. O punto número 2, que é a proposta de aprobación da continuación e finalización das actuacións do Convenio Interadministrativo de Cooperación entre a Deputación e o Concello da Pontenova para a execución de fins comúns, adquisición de terreos, construcción de complexo residencial para persoas maiores no Concello da Pontenova. Paso a palabra ao señor secretario para o dictamen. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención de señores deputados don Armando Castós Alvariño, don Héctor Manuel Corujo González e don José Demetrio Salgueiro Rapa, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Moitas gracias. Paso a palabra ao compañeiro Pablo Rivera para expoñer este punto. Moitas grazas, señora presidenta, señoras e señores deputados, medios de comunicación e público asistente. Dunha maneira moi breve, simplemente decir que esta proposta é necesaria, posto que o convenio estaba próximo a expirar, concretamente o faría a mediados de febreiro, que, polo tanto, o que buscamos é darlle continuidade ás actuacións, rematar os traballos pendentes e poñer en funcionamento un servizo que a veciñanza leva tempo agardando e que é importante para o Concello da Pontenova e para toda a súa comarca. Quero trasladar neste punto a absoluta normalidade ca que se está a facer o procedimento. Quero agradecer o traballo riguroso de todos os técnicos que están implicados neste proceso e quero sinalar, como xa fixen en algunha ocasión, que esta Deputación actuou con dilixencia, incluso resolvendo o contrato ca empresa adxudicataria antes de que esta empresa entrara en concurso de acreedores. Non somos, desgraciadamente, o único suposto no que isto se produciu. Tamén se viron implicadas outras construccións residenciais nesta provincia das que nós non temos ningún tipo de competencia, como foron Ribadeo e Río Torto. E, polo tanto, estamos ás pensas da resolución do ditame definitivo do Consello Consultivo. Unha vez que se emita ese Consello Consultivo, se procederá á liquidación, que xa, insisto, temos avanzada, e os próximos trámites para o cal será necesario desenvolver diferentes actuacións. Quero tamén trasladar que, como se pode observar nas distintas certificacións a día de hoxe, o grado de avance desta obra se atopa en máis do 70%, co cal, pois, o grado de execución é elevado, pero evidentemente a responsabilidade que ten esta Casa é relativa, tanto en canto que o ritmo de execución da contratista se reduciu considerablemente nos últimos tempos e que, ademais, tuvo a desgraciado episodio de entrar en concurso de acreedores, o cal nos obrigou a resolver este contrato. Polo tanto, o que se propón aquí é prorrogar o convenio que está próximo a expirar, non daba tempo a trelo para o próximo pleno, senón se faría con total normalidade, e anticipándonos tamén, e para non demorarnos máis, o traemos este pleno. Moitas grazas. Gracias, señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. Efectivamente, os veciños da Pontenova levan anos agardando pola execución deste convenio, pero, a súa tramitación non foi ni moito menos dilixente pola súa parte, porque, claro, dende que se asinou ata que comezaron os traballos, pasaron varios anos. Se non foron dilixentes en Pontenova, tampouco foron ni moito menos en Itiriz, en Porto de Brollón ou en Ourol, que siguen tamén agardando, e iso que son afines a vostedes, son compañeiros. E moito peor tratados están, evidentemente, outros que siguen tamén agardando que cumplan coa súa palabra e co que asinaron, como son os veciños de Portomarín, os veciños de Pantón, de Sabiñou ou os veciños do Caurel, que falaremos despois ao longo deste pleno. Pero neste caso, na residencia da Pontenova, cinguíndonos a ela, é a crónica dunha morte anunciada, se me permiten, porque non é algo que nos collera por sorpresa a ningún dos que estamos hoxe aquí, ou non nos debera coller por
por sorpresa. Todo comezou no 2018, tiveron que facer 3 adendas ao convenio porque tiveron parado nun caixón durante varios anos e iso implicou que se fixeran 3 adendas para incrementar o orzamento en 2 ocasións e para incrementar os plazos tamén. E a pesar de todo, eso, sigue acumulando anos de retraso, máis de 6, con respecto a cando tiña que estar terminado. O inicio demorouse ata 2022, unha obra que tiña que estar rematada en 15 meses, en decembro do 2023, pois, oye, non hai máis que decir que estamos en xaneiro do 26 falando da rescisión do contrato e dunha nova adxudicación e a prolongación e a modificación por 4ª vez deste convenio. 3 prórrogas solicitou a empresa, 3 prórrogas lles concederon vostedes á empresa. Sabían perfectamente que estaba duplicando o plazo inicial da obra. Sabían perfectamente, e así o indicaban os técnicos, os cales vostedes agradeceu o traballo e eu tamén dende aquí, porque os técnicos advertiron en reiteradas ocasións nos seus informes dun nivel baixísimo de execución e non adoptaron as medidas que poderían haber adoptado con esta empresa. Evidentemente, a empresa entregou en concurso de acreedores e eu non vou entrar a valorar nada dunha empresa privada, ni moito menos, só desexarles o mellor a todas as empresas polo ben dos seus traballadores e polo ben da provincia, pero evidentemente, aquí non estaba cumplindo. E vostedes eran permisivos, mes tras mes, ano tras ano. E non foi porque non se lles advertise en reiteradas ocasións por parte dos funcionarios desta casa. E máis, tamén lles advertiu quen lles fala e os compañeiros deste grupo provincial, que no ano 2024 lles dixemos, oigan, que aquí as obras non avanzan, que aquí non hai xente traballando, que aquí isto falta moito e xa tiña que estar terminado. Pedimosles acceso á documentación no ano 2024, o 2 de setembro, casualmente, e negáronna. Por qué? Porque xa sabían o que iba a pasar. Fai 2 anos. E agora atopámonos que se acaban de enterar de que había un problema nesa obra que actuaron de forma dilixente. Home, dilixente creo que non é a palabra, señor Rivera. Xa lle digo que van a contar con noso apoio, evidentemente, para poder seguir adiante con esta construción, van a contar con noso apoio para poder prorrogar o necesario este convenio, por suposto, polo ben dos veciños da Pontenova. Pero, home, algo de responsabilidade nesta absoluta inacción por parte do Goberno provincial teñena. De inacción, de inoperancia, de facer oídos sordos ao que lles dicen os técnicos provinciais e de non traballar. Porque están probablemente a outras cousas. E cando se está a outras cousas non se está ao importante. E agora tamén escoitar que estamos pendentes do Consello Consultivo, como se o Consello Consultivo tivera a culpa destes 6 anos de retrasos, pois, home, a verdad que sona un pouco a chiste cando o único que pediron foi 15 días para emitir informe. Pero, bueno, non se preocupe que nós vamos a apoiar porque creemos que Pontenova debe ter residencia, porque creemos que Guitiriz debe ter residencia, está na mesma situación, porque creemos que a Pobra de Brollón debe ter residencia, a ver se acaban dunha vez, porque confiamos en que cumplan tamén a palabra dada os seus compañeiros en Ourol e esperamos de corazón que o sectarismo se vaya desta Diputación e cumplan tamén con Pantón, cumplan tamén con Sabiñao e especialmente cos que están agardando e xa teñen licencia como é Portomarín e como é o Caurel. Os cales siguen agardando que lles digan algo. Pero, oiga, ustedes son moi diligentes para o que queren, que garantir soldos a que non os merece e moi diligentes para seguir sentados nos seus coches oficiais e seguir pisando moqueta. Señor Tomé. Renuncio ao turno. Señor Rivera. Bueno, pois vexo que o tono por o menos é constructivo. Despois non me pode decir que non tivo acceso ás certificacións porque eu creo que dispón perfectamente delas. Todas as certificacións desta obra se recopilaron para entregárllelas, pero hai certas cousas que creo que lle debo de aclarar. Fíxese se é dilixente que en todas as obras constructivas desta institución se instalan cámaras de videovigilanza para facerlle seguimento e eu de vez en cando ata miro. Efectivamente, non había moitas veces empregados como está recollido nos propios informes. Pero se vostede coñecera unha pizca do procedimento administrativo, sabería que para proceder á resolución contractual de calquer tipo de contrato de obra ou de servizo,
hai que ter unha argumentación sólida. Non valen os argumentos que habitualmente esgrime vostede neste pleno. Ata que tuvemos a seguridade, ata que houbo as advertencias correspondentes de implementación ou aplicación de penalidades, evidentemente, tuvemos a seguridade absoluta de que o que estábamos facendo estaba ben, de cara a protexer e defender sempre o interese público, non se actuou neste sentido. Teño que decirlle que, efectivamente, se vostede tivera un pouco de coñecemento en profundidade do que está dicindo, claro, está falando que a Diputación está a xestionar, en total, daqui ao ano 27, mobilizar 47 millóns en residencias, está falando de moitísimas residencias que debería estar xestionando a Xunta de Galicia do Partido Popular e que estamos a xestionarvos. Pero non vou entrar nese debate. O que sí me gustaría aclararlle que é certo que Folgoso, Portomarín e as demais residencias efectivamente están conveniadas ca Diputación, pero non sei de onde saca vostede o tema do Sabiñá, porque xa é a segunda ou terceira vez que yo escoito. Que eu saiba, non hai ningún convenio, nin de construción, nin de creación, nin de absolutamente nada co Concello do Sabiñao. É por aclarar e por desmentir todas esas cousas que vostede a veces utiliza con certa imprecisión. Co Concello do Sabiñao non hai absolutamente nada. Eu o que lle digo, yo vou a facilitar para que non teña que pedilo, lle vou a entregar o acordo a comunicación do Consello Consultivo donde nos pida ampliar o período de emisión do preceptivo ditame polo prazo de 15 días. Evidentemente, eu son absolutamente legalista en cumplimento de acordo co que establecen os técnicos e o procedimento administrativo que, insisto, empezamos no mes de agosto, unha vez rematou o contrato, se iniciou a resolución dese contrato, pois se fixeron todos os pasos cunha certa celeridade. Ahora, hai certos pasos que non dependen desta institución, que legalmente hai que cumplir e que, evidentemente, eu non me vou a saltar. Así que eu deixo isto para que quede tranquilo e remato dicíndolle que oxalá a Xunta de Galicia do Partido Popular tivera o mesmo compromiso cos maiores desta provincia e cos seus concellos nos que queren seguir vivindo os seus maiores que o mesmo que ten a Deputación de Lugo. Moitas gracias. Señora Meijide. Bueno, comezo, se me permite, xa que aludiu o Sabiñao, dicíndolle que non só había un compromiso, sino que está a parcela preparada para a súa construción, que mercaron vostedes, na Diputación Provincial, precisamente para dar conta dese compromiso. Oiga, digo o que queira, pero a parcela está ali, se quere un día... O Sabiñao non vai moito, porque só pisan os concellos que lles interesan, pero non hai ningún problema, se quere un día acompaño, vamos por ali, enseñolle cal era a parcela, e estou seguro que o alcalde dali tamén estará disposto a sentarse con vostede tranquilamente a falar e a explicarlle os compromisos que había cos distintos gobernos desta Diputación. Pero, oiga, vostede, a palabra que ten xa sabemos. E a que teñen os seus compañeiros tamén, por desgracia. Claro, dice que tiña cámaras, pero non fan falta as cámaras, é que ten aquí informes dende o primeiro mes no que se lle dice por parte dos técnicos desta casa que o grado de execución é baixísimo, dende o primeiro mes. É que non fai falta mirar as cámaras, señor Rivera. Tamén pode ir por ali, quero dicir, porque é a súa responsabilidade, aparte de mirar cámaras, tamén se pode acercar a ver como avanzan as obras. Claro, dice, se vostede coñecera o procedimento administrativo. Home, e se vostede coñecera o procedimento administrativo e leer a documentación que lle facilitan os técnicos desta casa, probablemente non concedera 3 prórrogas duplicando o prazo da obra, porque xa tiña un motivo ali no que poder readxudicar a quen a executase en ritmo, en tempo e en forma, se quixera. Pero claro, tamén hai que coñecer o procedimento administrativo, ten razón. É que é moi fácil acusar, pero para acusar hai que saber tamén. E non fai falta que me acerque ningún papel do Consello Consultivo, porque xa está no expediente, teño aquí, non se preocupe, agradezolle de verdade, pero teño aquí. Non hai ningún tipo de problema, porque efectivamente aquí o que lle pide é 15 días máis para informar. Para informar 15 días máis un retraso de 6 anos en cumplir a palabra dada aos veciños da Ponte Nova. Que son 15 días en 6 anos, señor Rivera? Que son 15 días nos anos que levan agardando os veciños da Ponte Nova, os veciños de Guitiriz, os veciños de Caurel, os veciños de Portomarín, os veciños de Ourol, os veciños de Pantón, os veciños de tantos e tantos poblacións desta provincia que vostedes están desatendendo, están incumplindo con eles. Esta é a única realidade. Claro que non había naide traballando, dixemos yo, dende o ano 2024, nin en Ponte Nova,
nin en Guitiriz, porque non estaban actuando de forma dilixente dende a área que vostede dirixe para controlar esa obra e para exixirlle o cumprimento á empresa. E se vostede coñecera o procedimento administrativo, que tanto di coñecer, podería habelo aplicado. O que pasa é que preferiu non facelo. Estáse moi a gusto nos sofás e na moqueta. Turno de peche para o compañeiro Rivera. Pois sí, non fai falta, era para que o mirases. Eu simplemente quero dicirlle, recordarlle que as prórrogas non as propoño eu, que as prórrogas as propoñen os técnicos en base ás consideracións legais, ata que houve un punto de non retorno e se decidiu facelo, creo que con certa cordura. No caso de Sabiñao, pois, como saberá, ese convenio expirou, se non me equivoco, se fixera con Suplusa, non ca Deputación, volve a mentir outra vez, Suplusa está extinguido, Lei 40 que aprobou o señor Rajoy, bueno, eu que quere que lle diga, volve a mentir unha vez máis, xa estou acostumbrado, a min non me importa rebatir o que di, volvo a reiterarme, vamos a aprobar este convenio, xa sei que o aproveitou para montar lío, pero tampouco me afecta o máis mínimo, a verdad que me importa pouco, eu preocúpame o Concello da Pontenova, e ojalá vostede algún día se molestase como representante desta provincia en reunirse ca señora Fabiola e pedirlle que faga o mesmo esforzo inversor que está facendo a Diputación de Lugo, porque eu teño nesta área a responsabilidade de xestionar, entre outras cousas, 18 residencias. Non sei vostede que responsabilidades ten, non o teño claro. Moitas gracias. Ben, procedemos á votación. Unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 3, proposta de Goberno da Deputación de Lugo para reclamar á Xunta de Galicia un plan de choque para incrementar a dotación orzamentaria do Servizo de Atención no Fogar, de axuda no fogar. Señor secretario. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Armando Castosa Alvariño, don Héctor Manuel Corujo González e don José Demetrio Salgueiro Rapa, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Pilar García Porto presenta o punto. Moitas gracias, señora presidenta. Bo día a todos e a todas. A realidade da nosa provincia é clara. E no rural, máis dura que a ningún outro lugar. Somos unha provincia envellecida, perdemos poboación, faltan prazas públicas en residencias e moitas persoas maiores viven soas. Non porque queiran, senón porque non teñen alternativa. Para esas persoas maiores, o Servizo de Axuda no Fogar non é un luxo. O Servizo de Axuda no Fogar é autonomía e é dignidade. E pode seguir vivindo na súa casa. Cando chegou o COVID, a verdade é que todo mudou. A demanda do SAF disparouse e a Xunta segue actuando como se nada tivese pasado. Unha pandemia que deixou feridas fondas e que aínda non foi analizada con seriedade para adaptar os servizos sociais ás novas necesidades. Hoxe, a realidade é esta. Máis persoas maiores, máis dependencia e máis demanda de atención no fogar. E quen está asumindo este impacto? Os concellos. Hai concellos desta provincia que destinan máis do 25% do seu orzamento a garantir o SAF. En moitos casos, todo o capítulo de persoal queda esgotado prácticamente con ese só servizo, porque a Xunta do Partido Popular segue infradotando o SAF a pesar das peticións reiteradas dos concellos e a pesar das reclamacións da FEGAM. Agora preséntannos un acordo insuficiente. Nós queremos poñer en valor ese acordo. E temos que darlle a benvida ao Partido Popular a que entenda a necesidade de subir a cantidade que aporta a Xunta de Galicia, pero continúa sendo insuficiente. Os concellos, vostedes, alcaldes moitos, saben que o temos que aceptar para non perder cartos para as arcas municipais, pero aceptar non significa calar nin deixar de reivindicar, porque o custo real do SAF está entre os 22 e os 26 euros por hora. En algúns casos chega ata os 28 ou mesmo o supera. E fronte a esa realidade, a Xunta ofrece para esta anualidade 16 euros por hora, insuficiente a día de hoxe.
insuficiente para o ano 2026, insuficiente para o ano 2027 e insuficiente para o ano 2028, cando chegue ata os 18 euros. Eu pregúntome, canto vai a custar agora no 2028? Seguro que moitos de vostedes están preguntando isto mesmo. Dende logo, temos claro que non vai a ser máis económica, será, en todo caso, máis cara. Por iso, isto non é unha solución, é un parche. A evolución da poboación tamén é clara. Haberá máis persoas dependentes, os custos seguirán subindo e, mentras tanto, a Xunta de Galicia practica un abuso competencial cara aos concellos, traslada obrigas e pasa factura. E que non se confundan, isto non o dicimos aos alcaldes socialistas, eu mesma lle oín dicir a un dos seus alcaldes máis senlleiros do Partido Popular, un alcalde con experiencia, respetado, que dixo nunha conversación na que eu estaba presente que a Xunta trata os concellos como se fosen sucursais, que hai quen cala por un convenio ou mesmo por un carguiño. Eso dino os seus alcaldes, os alcaldes do Partido Popular. E moitos máis pensan o mesmo, aínda que non o digan. Estou convencida de que a maioría ou a totalidade dos que están aí sentados. Nós non estamos dispostos a calar, porque os concellos manteñen colexios, manteñen escolas infantís, manteñen centros de saúde, manteñen e garantizan o SAF. E para investir nos povos queda o plan de Deputación, isto tamén o din os seus alcaldes. E xa vimos o que pasa cando goberna o PP. Os plans das deputacións recórtanse ou se non eres amigo, quedas fora. E fronte a iso, dicimos, claro, que non renunciamos a ninguna medida para que os concellos non teñan que financiar con fondos propios o que é competencia da Xunta. Os concellos teñen que deixar de facer actuacións e servizos para os veciños para poder manter o SAF. E a Xunta financiase con fondos do Estado, que non son a totalidade da aportación, non é de fondos propios, son fondos do Estado, e obríganos aos concellos non só a pagar, senón a adiantar o 100% do custe da axuda no fogar, porque non anticipan o gasto dende a Xunta de Galicia. E por iso mesmo presentamos esta moción, para que haxa unha prestación universal, para garantizar a capacidade orzamentaria dos concellos, para que a chega da Xunta cubra a totalidade do custo e que a Xunta abandone a política de sancións e a sustitúa por unha axuda real. Isto non vai só de xusticia social, tamén vai de dignidade, vai de respeto aos concellos e vai de competencias, que é unha cuestión que a Xunta de Galicia debe empezar a asumir non só delegando nos concellos, senón económicamente dende a súa propia xestión. Moitas gracias. Señora Iria Castro. Bo día, grazas, presidenta. Bo día a todos e a todas, asistentes, compañeros e compañeras deputados. Hoxe tócanos de novo falar de coidados, de vellez, das persoas que precisan coidados e, sobre todo, das mulleres que coidan, porque son a gran maioría de coidadoras deste país. E tamén temos que falar sobre como o PP xoga co financiamento da dependencia e do SAF por motivos únicamente partidistas e partidarios, sen importarlle quen queda atrás. Pero a nós si nos importa quen queda atrás. E por iso nos acordos está clara a demanda que se lle exixe ao PP á fronte da Xunta. Un plan de choque para garantir un servizo universal e de calidade. Pero tamén lle exiximos ao PP provincial que se posicione ou co seu partido ou cas veciñas e veciños a quen lles deben estar sentados nos seus asentos de alcaldes. Dende o BNG sempre temos a man tendida con respecto aos servizos públicos e a todas as melloras que se poidan facer. E levamos tempo avisando e advertindo de que o SAF é un servizo que está ao límite, que os concellos están ao límite. E con este acordo que acaban de chegar, con esta suba que acaban de facer, nin se tapan buracos orzamentarios dos concellos, nin se lles vai dar un mellor servizo ás persoas usuarias. Pero vostedes aquí rasgan as vestiduras de defensores do SAF e da dependencia, pero en Santiago algo menos. En Santiago o único que fan é votar que non. Non en 2022 a mellorar a situación das traballadoras do SAF. Non a subir de 12 a 20 euros en 2024. Non a duplicar os equipos de avaliación de dependencia. Non a facer protocolos de prevención para protexer as traballadoras do SAF despois da morte dunha delas en Ponteareas. E o último, non a subir 15 millóns de euros os fondos do SAF nos últimos orzamentos. Vostedes son os do non, a pesar de que aquí intenten disimular. O certo é que, a verdade, no Parlamento galego sempre votan que non a todas as iniciativas que sexan para mellorar os servizos públicos, señores do PP, igual que aquí, casualmente.
Pero dinlle que si outras cousas, por exemplo, a retirar, por exemplo, 19 millóns de euros dos fondos do SAF para financiar outra prestación da Lei de Dependencia, a libranza para cuidados na conterna familiar. É dicir, a propaganda di que aumentan 8 millóns de euros a partida do SAF, que poñen Estado e Xunta, pero recortan pola parte de atrás 19 millóns de euros. É dicir, escatímanlles ás familias usuarias estes cartos, porque o único que fan é recortar o SAF, deixando que quebre, para sustituílo por axudas asistencialistas que non garanten dereitos e que devolven os cuidados ao fogar para que o realicen as mulleres, que seguimos sendo quen maioritariamente os asumimos. O que propoñemos dende o BNG está claro. Non pasamos por menos de que o Estado e máis a Xunta sufraguen a totalidade do SAF, que non é máis que cumprir o establecido ca Lei de Dependencia, que establece que os concellos non pagan, así de claro. Establécese que a totalidade deste servizo este asumido por estas dúas institucións. Pero con este pacto, vostedes siguen asumindo que os concellos teñen que pagar. É o clásico timo da estampita do PP. Pasar de 14 a 16 euros en 2026, chegar a 17 en 2027 e a 18 en 2028, cando xa hoxe se pagan en algúns municipios a 25 euros a hora extraordinaria de atención a dependentes, é un insulto a todas as galegas e os galegos, porque nesta proposta nin sequera se está tendo en conta a inflación ou o IPC. Canto vai custar unha hora de SAF en 2028 se xa hoxe en moitos municipios costa a 25? Pasou de media en 2016 costaba 16 euros e hoxe costa máis de 23. Onde van quedar eses 18 euros cando os concellos teñan que poñer 28 ou 30 en 2028? A realidade é que os concellos van seguir asumindo caso 50% do custo e que esta suba de 2 euros non vai repercutir en nada, nin nos coidados, nin nas coidadoras. Non é un acordo, é unha chantaxe. É o timo da estampita do PP. Grazas. Señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. Dice Pilar García Porto, non estamos dispostos a calar. Pois é raro, porque se de algo son expertos vostedes no Partido Socialista en calar. Xusto é o que sabían, o que souperon facer durante estes últimos meses, calar. Vostede, o señor Besteiro, a señora Lara Méndez. De calar, non creo que estén para falar vostedes. Vamos co día da marmota, porque isto falámoslo fai 2 meses. Pero olvidáronse de quen ten a principal responsabilidade, que non está apostando por este servicio, que é o Goberno do Estado. Olvidáronse sempre do mesmo, que aí tamén calan, por certo, tanto o Bloque como o Partido Socialista. A única diferencia deste debate co de hai 2 meses é que durante estes meses pasou o que nós decíamos que ia pasar, que había unha administración que sí estaba escoitando os concellos, que había unha administración que sí estaba apostando polo servicio e que había unha administración que sí que iba a cumplir. E cumpliu. E acadouse un acordo, precisamente, coa Federación Galega de Municipios e Provincia, como vostedes saben. Un histórico acordo no que acaban de dar as cifras, se sube 4 euros ata alcanzar os 16 euros hora este ano, 1 euro máis o 27, 1 euro máis o 28, para dar atención aos máis de 25.000 usuarios que hai a día de hoxe. O propio alcalde do Partido Socialista que dirixe a Federación Galega de Municipios e Provincias di que é o mellor acordo que se pode conseguir. Literalmente dice isto. A todos nos gustaría máis? A todos. A vostedes, a nós, os compañeiros que me acompañan hoxe aquí, que son alcaldes, a todos nos gustaría máis, por suposto, pero hai que ser conscientes da realidade. E hai que ser conscientes de que non está a cumplila. Así que eu dou a benvida e gústame ver que hai algún socialista que sigue sendo coherente, que sigue tendo palabra e que sigue sendo honesto coa xente. Neste caso, un alcalde seu. Espero que non intenten enmendar hoxe aquí. E máis, hai socialistas que tomen din verdades, e dinlle verdades ao Bloque Nacionalista Galego, porque según o que di o propio socialista que falou onte, o BNG estaba absolutamente de acordo cos termos que se alcanzaron neste acordo, ata que se alcanzou. É dicir, os do BNG, a veces, saben decir sí, pero que no fondo queren decir non, tamén. E que os do non non son capaces de salir do non. Ata cando queren decir sí, escápase ao final un non. É que son así. Teñeno metido tan a fogo no seu interior que é imposible que sexan capaces de cambiarle, pero que volven a fallar, non están indo ao orixe do problema. E o orixe do problema é que o Goberno de Madrid non está cumplindo. O Goberno Central non está cumplindo, non está aportando o 50%. O Goberno de Sánchez leva tempo retirando. Non é que non este aportando máis, é que está retirando fondos proporcionalmente. Fagamos un pouco de memoria. De onde ven todo isto? Isto ven da Lei de Zapatero, da Lei de Dependencia do ano 2006. Esa lei
Esa lei tivo un desenrolo normativo, como saben, tamén aquí en Galicia. Con que? Co bipartito. Que lle otorgou as competencias aos concellos. Pero non o goberno de Fraga, non o goberno de Rueda, non o goberno de Feijóo, non, o bipartito. Por tanto, vostedes saberán a quen lle otorgaron as consecuencias e se lles parecía ben o que hoxe lles parece mal. Por eso a veces dicen sí, pero despois ao final é un non tamén. Isto é complicado de entender para vostedes. Volvamos á actualidade. O Goberno Central está pagando, ou estaba pagando no ano 2003 o 40%. Non cumplía. No 24 o 34%. E sigue todavía baixando. Débenos, a día de hoxe, 2.900 millóns de euros. Estánme pasando aquí os compañeiros que o propio BNG quería que se subira a 17 euros hora. E súbese a 12 a 8 non lles vale. Titular da Voz de Galicia. É que vostedes dicen sí ata para decir non. É que é moi complicado seguir a súa mentalidade. É moi complicado, é moi complicado. Que pedimos dentro do Partido Popular? Presentaremos unha emenda de sustitución, porque hai que ir ao orixe do problema. A Xunta está cumplindo, o que non está cumplindo o Goberno do Estado. E vayamos a por él. E digámoslle, primeiro, cumpla que a Lei de Dependencia financia un 50% do servicio. Segundo, devólvanos de forma inmediata os 2.500 millóns de euros que nos deben os galegos. 2.500 millóns de euros. Pero aquí o Bloque eu non escuito que diga nada. Aquí o Partido Socialista sí que calan. Aquí sí que calan. Outra vez. Calaron noutras cousas tamén máis preocupantes. Incrementar os fondos ás comunidades autónomas para atención á dependencia. Depende do Goberno do Estado. Pidámolo tamén. E establecer un plan de financiamento estable plurianual para as comunidades autónomas para planificar e mellorar os servicios de dependencia. Pero que comprenderán que non podemos votar a favor dunha iniciativa que pide o que xa se acordou na Federación Galega de Municipios e Provincias coa Xunta, coa Consellería, e que están pedindo algo que xa está feito. E olvídanse do que está incumplindo, que é o Goberno do Estado. Por tanto, vayamos a donde hai que pedir. Señor Tomé. Renuncio ao turno. Señora García Porto. Señora Meijide, ustedes piden 2.500 millóns de euros ao Estado. Saben canto recortou Rajoy en lei de dependencia cando gobernou? Canto recortou o Partido Popular dende o Estado? 2.800 millóns de euros. E pasaron uns anos. E gracias a Zapatero, que a consolidou, e gracias a Pedro Sánchez, que cree nela. Non gracias ao Partido Popular, que hipoteca os concellos, señora Meijide. Esa é a dura realidade. O seu argumentario non vale, porque é falso. Falso. A lei de dependencia existe a pesar do Partido Popular e ten financiación a pesar do Partido Popular. E os que calan son vostedes, aí sentados, porque reciben convenios a dedo da Xunta de Galicia para financiarse por outro lado. Tamén en servicios sociais. Tamén en servicios sociais. Voulle poñer un exemplo. Mentras a Xunta de Galicia non asume a inversión nunha escola infantil da Ulloa financia con miles de euros a concellos limítrofes para escolas que non son nin da Xunta de Galicia. Esa é a lei do Partido Popular. Ese é o crédito que ten o Partido Popular nos servicios sociais deste país. Mire, dixenllo antes, isto vai de dignidade social e de competencias. Ata onte, o Goberno do Estado financiaba 7 de cada 12 euros para a lei de dependencia en Galicia, para o SAF, perdón. 7 de cada 12. A Xunta poñía 5. O traballo teñeno que facer vostedes, non lle lo imos a facer nós. Os que teñen que reclamar o Estado é a Xunta de Galicia. Teñen que facer o seu traballo, non a botar balos fora, nos plenos da Diputación, nin nos plenos do Concello. Para que queremos a Xunta de Galicia, se todo non lo ten que solucionar o Estado ou no seu caso os concellos, señora Meijide? Para que sirve a Xunta de Galicia para os galegos e galegas cando non asume as súas competencias? Para que nos sirve, señora Meijide? Para que lle sirven todos vostedes a provincia de Lugo se son incapaces de reclamarlle os seus ali onde gobernan o que lle exixen a outros? Por únicos criterios partidistas, señora Meijide. Pero o problema non é só o financiamento do SAF. O problema vai máis aló. Son as longas listas de espera, a longa demora a que se someten moitísimas persoas para recibir unha catalogación, para recibir un recoñecemento do grau de dependencia. E non só eso. Voulle dar un dato, únicamente, antes de rematar esta intervención. E non só é o problema tampouco de tramitación e de plazos.
Galicia é das comunidades autónomas que menos inviste no sistema de atención á dependencia. 848 euros por persoa. Sabe cal é a media estatal, señora Meijide? 1.378 euros no resto das comunidades autónomas de media. Señora Meijide, esa é a realidade a que someten vostedes a este país. Moitas gracias. Señora Castro. Grazas, presidenta. O señor Meijide veu hoxe aquí a votar valos fora e, como non, o clásico a ir sempre ao bipartito. A culpa sempre a ten o BNG, ainda que leven vostedes gobernando casi ininterrumpidamente dende a dictadura. Mire, señora Meijide, no único que estamos de acordo en que o Estado ten que facer o seu traballo e poñer o 50% que lle toca. E noutra cousa que estamos de acordo en que é que o financiamento do Estado para Galiza é inxusto. E por iso hai que cambiarlo. E por iso temos unha proposta de modelo de financiamento o que vostedes tampouco lles vale. Pero tamén lle digo que entre 2020 e 2023 financiouse con un 138% máis a dependencia e o SAF grazas ao acordo que asinamos o BNG co Goberno Socialista no Estado. En 2023 e en 2023 pagou, en 2022 e 2023 pagou máis o Estado co Goberno galego. E iso é grazas ao traballo que facemos dende o BNG en Madrid. Que fan os seus deputados en Madrid? Esa é outra pregunta. Os deputados galegos que van en Madrid? Esa é outra pregunta que nos deberíamos facer, porque xa lles digo que pedir que aumente o orzamento para a dependencia, non. Mire, en primeiro lugar, os feitos son os que son e non se poden tapar. Vostedes propoñen aumentar euro a euro ata 2028. Facía antes acenos o señor Santos. Dende o BNG propoñemos pagar 17 con efectos retroactivos dende 2025, señor Santos. Non só 17 euros máis. E chegar aos 20 en 2027, que pasa por moito máis do que vostedes están propoñendo. Nestes momentos non se cumpre a lei de dependencia e con este acordo tampouco se vai cumprir. E saben os alcaldes todos. Os concellos van seguir afogados porque este é un custo económico impropio que os asfixia e que asfixia o propio servizo de axuda ao fogar. Listas de agarda que seguen aumentando e falta de traballadoras para este servizo porque están precarias. E ben, o sabe a alcaldesa de Folgoso do Courel, verdade? Que expedientaron por non poder prestar a cantidad de horas por falta de traballadoras. E lembrolles que vostedes votaron aquí nesta casa en contra de arquivar ese tipo de sancións, cando son vostedes mesmos dende o PP quen están creando este problema. E falar das traballadoras do SAF tamén é importante porque isto tamén lles afecta a elas. Levan anos reclamando un novo convenio colectivo que mellore as súas condicións laborais e incremente salarios, porque están por debaixo do SMI. Porque hoxe ninguén quere traballar no SAF. E iso é outros problemas que temos. E se non seguimos aumentando, se non aumentamos os orzamentos do SAF e da dependencia, vamos ter ese problema. O SAF está pensado para axudar a levar unha vellez digna, no que poidas envellecer na túa casa dignamente. Os coidados son un dereito, independentemente de onde vivas. E iso témolo que garantir a través dunha rede de servizos públicos forte. Pero o PP opta polo contrario, señora Meijide, por ilo desmantelando pola porta de atrás, pero vannos ter en fronte para defender o dereito a unha vellez digna a través deste servizo que é imprescindible. E con este timo da estampita que este acordo que acaban de asinar non poden presumir del porque non é nada máis cunha chantaxe, é unha imposición trampista pola que non imos pasar. Tense que cumplir a lei. Grazas. Señora Meijide. A verdade é que eu compadezco o Partido Socialista porque negociar cun partido como o Bloque Nacionalista Galego que hasta cando di sí e un non, é moi complicado. Porque, claro, é que non hai maneira de entenderse con vostedes. Nin cando se lle chega a un acordo cumplindo o que vostedes plantexan, un dos seus plantexamentos, son capaces de respetalo, que tipo de credibilidade e de palabra van a ter? É que é moi complicado. Falan de convenios a dedo. A señora Pilar García Porto fala de convenios a dedo. Os campiós dos convenios a oscuras, dos convenios a dedo, dos convenios que antes se negociaban en San Marcos e que sospeito que agora se negociarán no Eduri, falan de convenios a dedo. A verdade é que hai que ter bemoles para poder decir estas cousas. Bueno, falou de Rajoy. E gracias que non lle deu por ir a Aznar ou por falar de Fraga, porque vamos. Pero ustedes olvidáronse de que le van gobernando este país 8 anos. Pero ustedes olvídanse de que teña un señor en Madrid que se chama Pedro Sánchez, que aparte de ter imputada a súa muller, o seu irmão e a todos os seus números 2, e ter o Cristo que ten montado no seu goberno, leva 8 anos gobernando, 8 anos gobernando.
se se lle pode chamar gobernar a eso. Pero olvidouse. Vostede vai a Rajoy. Gracias que non lle deu, xa lle digo, por ir a Fraga. Pero que vamos. Señora García Porto, é difícil. Eu entendo que a súa posición é difícil de defender. Porque, claro, calar ante o que están facendo en Madrid, pero sabía calar, cala moi ben, e está demostrando todos os días. Pero miren, 2.900 millóns de euros nos vai a deber o Goberno do Estado este ano aos galegos. 2.900 millóns de euros. Sabes cantas horas de SAF se pagan con 2.900 millóns de euros? 241.666.666. En 5 anos pagaríanse 23.237 cuidadores. 44.000 personas atendidas durante 5 anos. Isto é o que nos debe o señor Sánchez. Poñéndolle números, a deuda que ten o goberno socialista dende hai 8 anos en Madrid cos galegos. E vostedes calan, como calou para o feminismo, como calou con problemas moi graves nesta institución. Calan porque é a súa forma de seguirnos illós, calando. E isto non o vamos a permitir desde esta institución. Nós temos que decir alto e claro que dende a Diputación de Lugo queremos que se lle pida ao Goberno do Estado que cumpla o 50%, que pague os 2.900 millóns de euros que nos deben e que cumplan cos galegos, que é o que non se atreven a facer vostedes, porque vostede e os seus compañeiros prefiren calar cando teñen que falar. Turno de peche, señora García Porto. Señora Mengide, aquí os convenios con luz e taquígrafos en cada xunta de gobernos da xunta hai que enterarse pola prensa e non en todos os casos. Mire, Zapatero aprobou a lei de dependencia, Rajoy recortoulle 2.800 millóns e vostedes quedanse cortos. E vostedes quedanse cortos porque piden 2.500. Son pobres hasta para pedir, señora Mengide. Son pobres hasta para pedir, hombre. Mire, nós non aceptamos a súa emenda porque imos a quedar cos feitos e cos datos. En Galicia, unha persoa dependente espera máis do dobre do prazo legal para ter resolución. Eso moitas veces só trae consigo un papel, non a prestación dun servizo. Galicia é das comunidades autónomas que menos inviste en dependencia, 848 euros de media por persoa potencialmente dependente, fronte á media estatal, 1.378, xa llo dixen na anterior intervención. Ese é o modelo do Partido Popular, pouca inversión, moita propaganda e a factura para os concellos. Os concellos sosteñen o SAF, os concellos asumen o sobrecusto e os concellos deixan de investir nos seus veciños e isto, dígolle, señora Mengide, non é un problema futuro, é un colapso presente. Ben, procedemos primeiro a votar a emenda do Partido Popular. Pois non votamos, votamos o punto. Ben, a ver se me sale, 13 votos a favor e 12 en contra. Pasamos aos seguintes puntos da orde do día. Neste caso, son 3 mocións, o punto 4, o 6 e o 7. O punto 4 é a moción do Grupo Provincial Socialista na defensa dos gandeiros lucenses ante o acordo Mercosur. O punto 6 é a moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego de rexeitamento do acordo Mercosur e de apoio ás reivindicacións do sector agrogandeiro galego. E o punto 7, moción do Grupo Provincial Popular en defensa do sector primario. Acordamos facer debate conxunto e votación por separado. Dictaminamos, señor secretario. En relación co punto 4, a Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Armando Castós Alvariño, don Héctor Manuel Corujo González e don José Demetrio Salgueiro Rapa, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e levala a pleno para a súa aprobación se procede. En relación co punto 6, a Comisión Informativa de Asuntos de Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Armando Castós Alvariño, don Héctor Manuel Corujo González e don José Demetrio Salgueiro Rapa, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao pleno para a súa aprobación se procede. E, en relación co punto 7, a Comisión Informativa, por maioría, coa abstención do presidente en funcións da Comisión, don Efrén Castro Caloto,
dos señores e señoras deputados dona María Sol Morandeira, don Francisco Cajoto Caserío, don Pablo Rivera Capón, representantes do Grupo Provincial Socialista, e do deputado non escrito don José Tomé Roca, acorde informar favorablemente a moción presentada e leválo a pleno para a súa aprobación se procede. Paso a palabra ao señor Arias. Bos días, Presidenta, bos días a todos. Bueno, resumín aquí un pouquiño, toda a problemática xerada polas manifestacións, por todo, con Mercosur nos trae aquí a todos os grupos a traer estas mocións a pleno. Eu quería resumir un pouquiño que, decir que o acordo Mercosur coa Unión Europea, dadas as manifestacións en contra do acordo en Europa, en Galicia e en Lugo, todas elas dignas do noso respeto. Pero quen tiña que explicar este tipo de acordos xa meses antes, e non o fixo, cunha información clara e precisa aos gandeiros, aos agricultores, aos produtores de mel, aos do viño, que é a Xunta de Galicia. E máis nunha comunidade agrícola e nunha provincia aínda máis gandeira e agrícola como a Lugo. Os gobernantes da Xunta de Galicia dedícanse a estar cos gandeiros nas rúas unha hora, que son os portavoces do Partido Popular, sobre todo, e logo votar a favor no Parlamento. Os vídeos do señor Ameijide delátanse, a portavoz da Diputación, a señora Candia, unha conselleira do Medio Rural, e o señor Javier Arias, dándolle a razón aos gandeiros a unha hora, recibindos a diario, para logo, onde hai que votar, votan a favor do acordo Mercosur. Isto é de traca. Se os que nos gobernan e teñen as competencias de vixiar que este acordo este ben legislado e ben regulado, e sexa explicalo e vixiar que teña e cumpra así coa legislación, en vez de intoxicar con campañas de división tanto nos gandeiros como na opinión pública, o do PP quen goberna na Xunta, non hai quen o entenda, nin eles mesmos. Posturas incoherentes de quen goberna na Xunta, o do BNG e a súa postura, cando menos, mostran coherencia, non a Mercosur. Alá eles, eu recordo aquelo de Mercado Común Europeo, ruína do pobo galego. Son as súas cousiñas, cousas do BNG. Este é un espazo comercial bo e é un acordo histórico. O acordo dos 27 membros países da Unión Europea cos que conforma Mercosur, Arxentina, Brasil, Paraguai e Uruguai, crea o bloque comercial e político máis grande do mundo. Nun contexto forte de tensión internacional, marcado sobre todo por políticas agresivas de China e Rusia, e guerras arancelarias de Donald Trump, o que vostedes aupan moitas veces, a nosa resposta non pode ser o peche, senón máis e novos acordos. Acordos e máis diálogo, que acheguen oportunidades para as empresas galegas e europeas. A Unión Europea, e quero recordar a todos que nós tamén formamos parte dela, é a principal potencia agroalimentaria exportadora do mundo, con máis de 230.000 millóns de euros anuais en exportacións e un superávit comercial de 70.000 millóns de euros, o que nos converte nun sistema interdependente de acordos comerciais con terceiros países. Mercosur é a sexta economía mundial, con 270 millóns de habitantes e un PIB de 2,7 billóns de euros. É o maior acordo comercial negociado pola Unión Europea en reducción de arancéis. A Comisión Europea estima un aumento das exportacións en 84.000 millóns de euros e a creación de 756.000 novos empregos. Non me vou a parar en moitos detalles onde hai a carne de vacún cun máximo dun 1,5% das importacións, ou as aves de corral con 1,3%. Eu creo que isto é bon e beneficioso. Hai que legislalo, hai que vigilalo. Ningún alimento pode entrar na Unión Europea sin cumprir a norma que debe cumprir, as normas sanitarias, de fitosanitarios e de todo. E para iso está quen nos goberna, tanto o Goberno de Madrid como a Xunta de Galicia, que bota balos fora sempre cando hai un problema. Eu si lles quero recordar, señores, que a demagoxia e o populismo do Partido Popular non ten límites. Pola mañá votan a favor de Mercosur, pola tarde veñen darse un baño de masas a Lugo.
Son vostedes a fábrica da ultradereita. Non saben onde se han poñer. Estanllos collendo a delantera pola dereita, porque son ustedes non saben onde queren estar. Queren ocupar un espacio e están gobernando na Xunta de Galicia. Defendan, expliquen aos gandeiros que é o bo e que é o malo. Podémonos equivocar uns ou outros, pero vostedes son a fábrica da ultradereita. Eso salta á vista. Moitas gracias. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Moi bo día, deputadas e deputados, medios e persoas que nos acompañan. Ben, imos logo con as cousas do BNG. As cousas do BNG hai dunha maioría no Parlamento Europeo que, por certo, algúns eran membros do Grupo Socialista Europeo. Por lo tanto, é algo máis que cousas do BNG, por desgraza. Aquí, levaban tempo, falaban con a miña compañeira dos do sí e dos do non, e aquí está claro unha cousa. Partido Socialista e Partido Popular son os do sí ao Acordo Mercosur e o BNG é o do non ao Acordo Mercosur. E miren, isto é un problema moi grave para o sector primario galego. E non porque non sexa competitivo, porque non somos competitivos contra calquera produtor de calquer país en igualdade de condiciones. Pero aquí imos de abrir a porta a 99.000 toneladas de vacún, 180.000 toneladas de carne de ave e 45.000 toneladas de mel que non van cumplir, por moito que digan, con as mesmas condicións de produción que teñen os gandeiros e gandeiras galegas, senón que van estar moi lexos. E abrimos a que consuman as nosas familias, sobre todo porque van ter un precio máis barato, aqueles con menos capacidade económica, carne, pois, con antibióticos, con hormonas, produtos que veñan do campo con pesticidas que aquí están prohibidos, e esta é a realidade. Esta é a realidade, porque aquí fálase das cláusulas de protección, xa existen, xa están recollidas no acordo, e sobre ese acordo non caben maiores controles, porque ese acordo o Mercosur xa o firmou e xa dixo que non iban a aceptar ningunha outra cousa. O que hai, a protección que vai haber, é a que está no acordo, que vai ser nula, porque calquera que coñece un pouco o sector primario sabe que a produción só se controla en orixe. Onde controlamos a calidade das nosas carnes? Controlando como producen os nosos gandeiros. E eles saben o seu traballo que dá ter hoxe todo en regla. En Mercosur non teñen nin siquiera a capacidade os estados para facer ese control, pero tampouco teñen as normas que os obriga. Por lo tanto, abrimos a que traigan aquí cousas que a Unión Europea di que non se deberían comer. E agora vamos a abrir. Despois falan, sobre todo o Partido Popular, que os acordos teñen que ter cláusulas e tal, xa están recollidas, son automáticas, pero non van ser efectivas. E, de feito, o que propón o Partido Popular non é que se obrigue a que o que entra aquí sea con os estándares de calidad. O que está a propoñer é que se baixen os estándares de calidade na Unión Europea. Fíjense. E despois a min tamén me chama a atención porque tanto o Partido Socialista do Estado Español, o Partido Popular do Estado Español e galego, tan a favor deste acordo, porque, mire, nin siquiera os seus grupos votaron todos xuntos. Nin siquiera o Grupo Popular Europeo votou xunto. Hai parte do Grupo Popular Europeo que ten a valentía de opoñerse, porque é un acordo que nada beneficia nin ao Estado Español, pero moito menos a Galiza. E aquí, claro, eu que sí que estou de acordo co voceiro do Partido Socialista. O Partido Socialista acaba de ser claro, está a favor. O Partido Popular en Galiza di unha cousa, os gandeiros dille outra, despois cando vota a favor do tratado, pero ven os gandeiros e dicelles que non, que están en contra. Están facendo unha demagoxia de soplar e sorber que é imposible. De feito, claro que fixeron vídeos nas manifestacións, pero se fixan foron os primeiros días, porque despois xa tiñan máis problemas para que tragaran con as súas demagoxias. Despois xa non se acercaban os gandeiros. Polo tanto, aquí está moi claro.
Abriuse unha oportunidade, grazas, entre outras cousas, ao voto da eurodeputada do BNG, Ana Miranda, para un impás para conseguir parar este acordo. Pero o Grupo Popular, tanto galego como español como europeo, está pulando para que este acordo siga adiante e sexa un tiro mortal para o sector primario galego. Señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. Está claro que o Tratado de Libre Comercio asinado entre a Unión Europea e o Mercosur é un tema que nos preocupa a todos e que nos preocupa moito. A prova é que hai 3 iniciativas, con 3 plantexamentos, e todos eu creo que no fondo queremos protexer o noso sector. Eu polo menos vou a pensar así e creo que todos deberamos ter esa altura de miras neste debate. Que nos preocupa, eu creo que non hai dúbida, é que aos compañeros que estamos nesta bancada nos impón moito respeto o que pode supoñer para o noso campo, o noso sector agrogandeiro, é unha evidencia. É unha evidencia porque é algo que trasladou o sector desde o presidente Rueda, a propia conselleira aquí citada, e tamén evidente, o trasladamos todos os que estamos aquí, non só públicamente en privado, sino tamén tendo presencia nas movilizacións e compartindo moitas das demandas do sector. Hai 3 enfoques, como decía, distintos, aproveitables, en parte, eu creo que calquera dos 3, e que deberían exixir, ou que incluso poderíamos ir a por unha declaración institucional, ir a por un acordo unánime dos 3 partidos, se houvese vontade. Pola nosa parte, haina, se queren chegar a un acordo unánime desta Diputación, non habería problema en sentarnos a falar, sin prisa, o día que queiran para poder defender o noso agro. Pero, claro, hai cousas que son difíciles a veces de encaixar ou de entender en algún dos planteamentos que hoxe se falaron aquí. Hoxe, a vista dos últimos acontecementos e da modificación que houbo na situación dende que se registrou esta moción, presentamos unha autoenmenda para intentar mellorar a proposta que facíamos para o noso sector. Vexo que o señor Rivera lle fai moita gracia, pero a min a verdade é que non me fai ninguna gracia esta polémica. O que propoñemos nesta autoenmenda é adaptarnos a esta nova realidade, froito deses pactos que houbo curiosos pactos que houbo no Parlamento Europeo entre Vox, BNG e algún outro grupo, e o que creemos é que o noso sector necesita varias cousas. O primeiro é seguir tendo recursos dende Europa, seguir loitando dende España, dende o Goberno central, porque hai que ter claro quen ten as responsabilidades, dende o Goberno central. As comunidades autónomas teremos que impulsar tamén, ou teremos que apostar tamén, pero o Goberno central é quen pode falar de tú a tú en Europa. E por iso hai que seguir afondando en que se rexeite de calquera proposta que reduza os fondos europeos destinados á política agraria. Impulsar unha posición común entre os Estados membros que teñan maior peso rural para rexeitar esas reducións que plantexa Europa e que se garanta un financiamento xusto para a política agraria común. Defender en Europa, no Consello da Unión Europea, a política agraria común e os fondos FEAGA e FEADER. Comprometer de forma clara a defensa do sector agrícola e gandeiro cun plan nacional específico que teña recursos suficientes e pedir tamén o anticipo que lle corresponde a España dos 45.000 millóns de euros propostos pola Unión Europea para o sector. Activar mecanismos de interlocución permanente coas comunidades autónomas que se leva pedindo moito tempo e que non se fai por parte do Estado. Non se chegou a convocar os conselleiros os consejeros e conselleiros ata fai uns días cando se generou este problema. E protexer o sector primario. Protexer o sector primario exixindo a activación das cláusulas de salvagarda xa incluídas no Acordo de Libre Comercio entre a Unión Europea e Mercosur. E que calquera cousa que se pretenda comercializar no mercado comunitario cumpla exactamente os mesmos estándares e requisitos que cumplen os produtos europeos. E solicitar ante a Unión Europea non a activación provisional do citado acordo mentres non haxa garantías para o agro e certezas de que se aprobará o regulamento que desenrolará e reforzará as cláusulas de salvagarda, o reforzo dos controis e a reducción das exixencias actuais para os produtores. Isto é o que pedimos dentro do Partido Popular. Vou a facer miñas as palabras que utilizou onte o presidente Rueda. Todos os produtos agroalimentarios que entren en Galicia deben cumplir os mesmos requisitos que os que se elaboran aquí. E ante o acordo da Unión Europea e Mercosur pedimos máis controis,
medidas que den certezas e estabilidade ao sector agrícola e demandamos que as cláusulas de salvagarda entren en vigor ao mesmo tempo que o acordo. E isto é o que defendemos dende a Xunta, isto é o que defendemos dende o Partido Popular e isto é o que defenderemos en todas as partes. Que ese acordo non dane ao noso sector e que todo o que entre no noso país cumpla exactamente as mesmas condicións. Despois, na segunda intervención, falarei tamén ou puntualizarei algunha das cousas que entendemos das súas propostas. Pero ojalá tivéramos altura de mira suficiente para sentarnos a falar entre todos e sacar unha proposta unánime. Señor Tomé. Renuncio turno. Señor Arias, segundo turno. Sí. Bueno, di vostede, o portavoz do Partido Popular, que trasladan os problemas ali, no outro lado. A verdade é que vostedes solo trasladan problemas. Gobernan na Xunta de Galicia, solucións non teñen ninguna, solo trasladan problemas a un sitio ou outro, aos gandeiros, a Madrid ou outro lado. Vostedes solucións non teñen para nada, nin para o SAF, nin para isto, nin saben cal é o seu posicionamento neste caso. Pero, bueno, si quero recalcar unha cousa aquí que... Vamos a ver. Non só se vai a reducir a entrada de carne de fora, de Argentina, de Brasil. Xa estamos importando máis toneladas das que di o acordo Mercosur. Isto é bom. Moitos dos gandeiros, incluso de produción láctea, comentábase que o leite iba a ir moi ben. Por que vai ir moi ben? Pode ir moi mal. Cando nós somos deficitarios en leite, o Estado español, Galicia non, entra leite de fora, chegado un momento, pois como se reducen os costes para a produción? Que a terra útil que pon a Xunta a disposición dos gandeiros, porque o leite pode baixar 10 céntimos, hai excedentes en Europa, pode baixar 10 céntimos, porque mete máis leite aquí Francia. Por eso o acordo é bo para exportacións a outros países. Por eso eu recalco que o acordo é bo, hai que deixalo circular. O que hai que vigilalo é desde a Xunta de Galicia, desde o Goberno do Estado, pero tamén desde a Xunta, é a salvagarda e os controis. Dos controis. Esa é unha obriga que teñen vostedes. Por outro lado, eu non sei, pero eu creo que non estou lendo ben aquí, ou se me pode dicilo o señor secretario, e agradecería aquí, di, emenda de sustitución relativa a moción do Grupo Popular en defensa do sector primario. Eu en 40 anos que levo en política, isto nunca me sucedeu. O sea, pero que traballo fixeron vostedes? Eméndase a sí mesmos. E mándanos isto hai unha hora. Pero isto que é unha nova moción, é moción de urxencia ou me pode explicar, secretario, que eu non acabo de entender isto. Como se trata isto? O Grupo Popular eméndase a sí mesmo. Eu levo 40 anos en política, eu nunca vin tal, ou sea, que non fixeron nada en toda a semana, outra os deberes de fazer. Eu pensei que non se emendaban a nós, pero eméndase a sí mesmo. Isto que é unha emenda de Elena Candia ou do señor Rueda a ustedes. Porque eu isto non o acabo de entender, non sei que tratamento lle podo dar. Pero, bueno, repito o mismo. Estános adelantando pola dereita. E vostedes teñen que saber o lugar que ocupan. E non participar con eses que ao final de cada charlatanería dicen a ver que diz a jefa. A ver que diz a jefa. Véxano por aí. Eses que viven a cabalo entre Castro Verde e Lugo. Moitas gracias. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, señora Meijide, vostede di que lles preocupa o acordo e que lles preocupan os gandeiros, pero hai que desmontar moitos bulos que vostedes desminten. Pero están moi acostumbrados a falar de Europa como un ente que non se sabe quen goberna, pero preside o Grupo Popular Europeo, preside Úrsula von der Leyen, que é apoiada por os eurodiputados do Partido Popular galegos e españois. Así que o que está a decir é que o Partido Popular que hai que loitar contra as políticas do Partido Popular. Neso estamos de acordo. Claro, despois falas de unanimidade, pero non podemos estar na unanimidade porque vostedes están a favor do acordo Mercosur. É verdad que non lle dicen esos gandeiros, pero están a favor do acordo Mercosur e nós estamos en contra. Por lo tanto, unanimidade en que? E
falan das cláusulas de salvaguarda, tanto o Partido Socialista como o Partido Popular. Mire, as cláusulas xa están no acordo, pero tanto que lles preocupaba, mira, dende o BNG apoiamos, cando se estaba tramitando, unha emenda na que se pedía que se as importacións pasaban do 5% interanual e baixaban os precios da carne, se activasen medidas de salvaguarda como frear as importacións deste produto. E o que fixo a presidenta, co apoio tanto do Partido Socialista como do Partido Popular, von der Leyen, é mantelas nun 10% e non dun 5%. Polo tanto, vostedes preocupaballes tanto que votaran en contra de que as cláusulas de salvaguarda foran máis estrictas. E ora que xa está aprobado, veñen cunha moción aquí dicindo o que? Si xa votaron a favor de que non se endureceran as cláusulas de salvaguarda. E despois, o señor Rueda tamén vendendo fume. É imposible controlar os estándares de calidad da produción agrícola ou gandeira se non se fai en orixe. E en orixe non se vai facer. E é máis, xa os presidentes dos países do Mercosur xa dixeron que non iban modificar a súa forma de producir e que eso non estaba no acordo e que iban seguir producindo igual. En que se traduce? Que se vai a introducir carne e produtos agrícolas con estándares que non son os europeos. E por o que digan aquí na moción, cando teñen que votar ali onde se decide, votan a favor de que eso sexa así. Porque o acordo xa o votaron, pero quen presidiu eso e quen está a favor de que non haxa esas medidas é o Partido Popular. Así que de nada vale pasar llamado por lombo aos gandeiros e as gandeiras e onde hai que votar, votar a favor e votar a favor de desprotexer o sector primario galego. Señora Meijide. Señor Arias nunca viu unha autoenmenda para mellorar ou para intentar dar solución ás novidades ou aos cambios que houve nestas últimas datas ou nestas últimas horas a nivel internacional en Europa. É algo que nunca viu o señor Arias, é algo que é evidentemente unha novidade para ele. Pois isto é algo habitual, señor Arias, nós non somos infalibles, nin temos a bola para poder adiviñar o que vai a pasar os días despois. Tenme que perdonar. Eu sei que vostede é perfecto e infalible, pero nós non o somos. E como os acontecementos foron modificándose, o noso plantexamento ten tamén que adaptarse aos novos acordos que se adaptaron. Como íbamos a saber nós que Vox iba a pactar co BNG? Isto é moi complicado, porque os de BNG decían que con Vox non iban a ningún sitio, e de repente son os primeiros compañeiros de viaxe que se xuntaron. A verdade é que é moi chamativo, pero, oye, hai que adaptarse á realidade, señor Arias. E iso é o que facemos con esta autoemenda. Eu sinto que non lle dera tempo ler, home, son 8 puntos, home, non é tan complicado lelos nunha hora 8 puntos, tocalle casi a 10 minutos por punto, home, non se vai a reventar tampouco. Pero a min decía que é moi complicado de entender e que nunca viu isto en política. Sabe o que non vin en política? A unha presidenta da Diputación dicindo os gandeiros que estaban contra de Mercosur e que iba a traer unha moción en contra para defender o sector, mentres o seu xefe de filas, o señor Besteiro, dicía que era positivo para Galicia. Mentres hoxe, no pleno, están defendendo que Mercosur é positivo para Galicia. E mentres están pedindo a aplicación de Mercosur de forma inmediata dentro do goberno de Estado. Oigan, isto é o que trascendeu nos medios de comunicación, que vostedes comprometeron cos gandeiros ir ou traer unha moción a este pleno en contra de Mercosur. E non o fixeron. E non están pedindo garantías reais para o noso sector. É que están de novo fallando no obxectivo. É que o interlocutor directo con Europa non é a Xunta de Galicia, é o Goberno do Estado, é o Goberno de Sánchez. E isto é o que decimos dende o Partido Popular. Oigan, nós, por suposto, que dende a Consellería e dende a Xunta de Galicia temos que demandarles que fagan o seu traballo, pero que os interlocutores son o Goberno do Estado. Quen está exixindo a aplicación inmediata é o Goberno do Estado. Por tanto, é aí onde hai que ir a pedir. Por eso, esta modificación na moción. E por eso hai que dicirlle, o BNG, claro, é que os do non, cando decimos que era bon sentarnos todos a manter unha postura unánime de defensa da nosa provincia, saben que din? Non. Porque din non a todo. Non sin leer, non sin escoitar, non. Porque é a forma que entenden
de gobernar e de facer a política. Pero como lles poden decir aos gandeiros que os van a defender? Si vostedes, o seu partido, é o que máis trabas lles poñen no día a día no seu traballo, os gandeiros e os agricultores, son os que lles están complicando a vida cada día coas súas normativas, coa súa forma de entender a defensa de Señora Galicia, Meijide, coa súa forma de finalice, por favor. entender a rendibilidade das explotacións. Son os que van contra o sector e os que o están Señora danando. Meijide. Señor Arias. Sí, presidenta. Mire, señora Mejide, eu sigo sin entendelo. Eu pensei que nestes momentos anexionar algún país máis en Mercosur ou houbera unha hecatombe por aí por Europa e pasar algo raro, porque isto da autoemenda esta é que non fixo ben o traballo, non sabe onde se poñer así de claro. Mire, nos apoiamos e defendemos. E a min conócenme ben os gandeiros, pero teño unha postura clara e naide explicou ben o que é Mercosur. E vostedes incitaron a xente a salir contra un tratado que vostedes mesmos se atropellaron. Os gobernantes, a conselleira, vostede, non poden estar nas rúas facendo isto pola mañá e desmentindo pola tarde. Agora veñen con autoenmenda que isto non se ve, isto vese por algo grave, por algo que pode suceder, pero non por algo así. Traiga vostede unha moción ao pleno, como Dios manda, ou presento unha moción de urgencia, pero non fixo o traballo. Non veña mentindo, non fixo un traballo, vente a autoenmendarse o que trae aquí. Está moi claro. A nosa postura está do lado dos gandeiros, pero con coherencia. Señor Arias, o noso vaya voto. finalizando. Moitas gracias. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, señora Meijide acaba de batir os récords, non sei se a de demagoxia, se do ridículo, se de que. A culpa das normativas que se aplican é do Bloque Nacionalista Galego. O sea, goberna o Partido Popular en Europa, goberna o Partido Popular en Galiza e alternase no goberno do Estado e as leis son do Bloque Nacionalista Galego. É que vostede trata de parvo todo o mundo. E o mellor o parvo é vostede, porque para dicir semellante parvada hai ou que ser moi ignorante ou moi bruto. Unha das dúas, porque eso sí que se atenta. E sí, mire, aquí somos claramente os do non ao Mercosur, e vostedes son claramente os do sí, pero cando o dicen aquí, díganlo cando se reúnen os gandeiros. Explíquenlles que ese acordo é maravilloso para eles, porque cando fala do Partido Socialista, pero vostedes cando falan cos gandeiros non lles dicen que están a favor do acordo Mercosur, nin que vai ser maravilloso para eles. Así que, señora Meijide, hoxe superouse. Señora Meijide. Señor Castro, o modelo do BNG, o modelo gandeiro e agrícola do BNG é o autoconsumo. Se por vostedes foran, créanme que non habería as explotacións competitivas que ten hoxe Galicia gracias precisamente a outras formas de entender o agro. Nos somos os do sí, efectivamente, sí a pedir máis recursos para a PAC, dende a Consellería, pero a través do Estado, desde o Estado, que é o interlocutor. Sí a pedir que se adianten os 45.000 millóns de euros de Europa. Sí a que eses fondos vayan para o sector. Sí a que se fale cada pouco tempo entre as comunidades autónomas e o Estado. E sí a poñer condicións no Tratado do Mercosur. Por suposto, sí a que se activen as cláusulas de salvagarda, sí a exixir e a garantir dende o Ministerio que todo o que entra en España cumple exactamente cos mesmos requisitos que lle exiximos aos nosos produtores, e sí a decirlle a Europa que non pode entrar en vigor este convenio hasta que estén as cláusulas de salvagarda activas. Sí, nós somos os dos sí. Os dos sí a controlar e axudar ao noso sector. Procedemos á votación primeiro do punto número 4, que é a moción do Grupo Provincial Socialista. Dez votos favorables, 3 desfavorables e 12 abstencións. Procedemos agora a votar o punto 6, que é a moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego. Tres votos a favor, 10 votos en contra e 12 abstencións. E, finalmente, votamos o punto número 7, que é a moción do Grupo Provincial Popular.
12 votos a favor, 3 votos en contra e 10 abstencións. Pasamos agora ao punto número 5. Sí. Pasamos ao punto número 5, que é a moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego relativa ás consecuencias para a frota artesanal galega da entrada en vigor do Regulamento de Control de Pesca da Unión Europea. Pásolle a palabra ao señor García. Dictamen. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don Armando Castós Alvariño, don Héctor Manuel Corujo González e don José Demetrio Salgueiro Rapa, representantes do Grupo Provincial Popular, acorde ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala a pleno para a súa aprobación se procede. Agora sí, señor García. Moitas grazas, señora presidenta. Bos días a todas e a todos. Dende o BNG sumámonos ás reivindicacións do sector pesqueiro galego e mariñán e dicimos alto e claro que a pesca artesanal ten que estar excluída do Regulamento de Control Pesqueiro da Unión Europea. Tal e como reclama o sector e como levamos exixindo tanto no Parlamento Europeo como no Congreso dos Deputados, no Parlamento Galego e hoxe aquí en sesión plenaria da Deputación de Lugo. A política pesqueira común foi aprobada no 2014 e nela hai numerosos aspectos que afectaron e seguen afectando dun xeito negativo, moi negativo, a frota galega e por extensión a da comarca da Mariña. Un dos principais factores é a diferenciación que establece entre pesca artesanal e pesca industrial. Así, considera que a pesca artesanal é toda aquela que se leva a cabo en buques de menos de 12 metros de eslora e a pesca industrial a que sobrepasa esa longitude. E nós temos claro que a diferenciación entre unha pesca e outra non se pode basear únicamente nos metros de eslora das embarcacións. Dende o BNG levamos máis de 10 anos pedindo que se atenda tamén a criterios como a distancia do caladoiro, a duración máxima das mareas, a utilización de artes de pesca sostibles ou o número máximo de tripulantes a bordo. Galiza segue a contar, aínda a día de hoxe, cunha das principais frotas da Unión Europea e a principal e primeira do Estado. Posúe máis de 3.500 barcos de artes menores, dos que a maioría son de menos de 12 metros de eslora, que pescan maioritariamente nas rías e, polo tanto, con mareas inferiores ás 24 horas. A pesca en Galiza é un xeito de vida onde a persoa propietaria do buque coincide case sempre co patrón do mesmo, que tamén realiza as capturas e que tamén as comercializa a través das lonxas. Despois das xustas e lexítimas mobilizacións das últimas semanas tras a entrada en vigor do regulamento a comenzos de ano, o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación vén de publicar o pasado 23 de xaneiro no BOE unha resolución pola que se establecen medidas para garantir a aplicación efectiva do Regulamento do Control da Actividade Pesqueira, adaptando as operacións da frota española e garantindo en todo momento as actividades de control e inspección. Pero non nos engañemos, gañouse unha batalla pero non a guerra. A pesca de baixura pode respirar aliviada, pero aínda non se pode declarar a vitoria. O conflito de fondo segue sen resolverse e o seu escenario decisivo non está nos portos, senón en Bruselas. É xusto recoñecer isto como un logro político e sectorial, aínda que de maneira provisional. A medida desta semana é unha vitoria parcial hoxe, pero un problema estrutural mañá debido aos riscos que implica. O Regulamento de Control da Unión Europea persigue obxectivos lexítimos que compartimos, que son compartidos como mellorar a trazabilidade, combater a pesca ilegal e garantir a sustentabilidade dos recursos. Ningún axente da cadea do sector da pesca de baixura discute estes principios. O que se cuestiona, con razón, é a aplicación ríxida e uniforme dun regulamento deseñado para frotas e realidades moi diferentes, sen considerar as limitacións técnicas, operativas e humanas dos pequenos buques. A pesca costeira e a pequena escala non é unha frota industrial. Trátase de proximidade, dependencia diaria do mar e do clima, estacionalidade e marxes axustadas. É unha actividade que require moita man de obra esencial para o equilibrio territorial e social de moitas comunidades costeiras. Impoñerlle as mesmas obrigas electrónicas, requisitos de notificación en tempo real ou requisitos de rexistro inmediato que aos grandes buques non reforza o control, convérteo nunha carga burocrática asfixiante e paralizante para todos os nosos mariñeiros
e mariñeiras. Nós agardamos o voto a favor do resto dos grupos, ao igual que agardamos que se escoite ao sector e se adapte o regulamento á realidade do noso país e do noso mar. Moitas grazas. Señor Cajoto. Bos días, señora presidenta, señoras e señores deputados e a todos os asistentes e medios de comunicación. Bueno, temos aquí unha moción sobre un regulamento europeo 2023/2842 do 22 de novembro, cuxas disposicións entran en vigor nun período dilatado según calseña, non? Entre o 9 de xaneiro do ano 24 e o 10 de xaneiro do ano 28 entraron unhas disposicións que afectan e moito a frota pesqueira galega en xaneiro deste mesmo ano, neste mesmo mes, e por iso estamos aquí debatendo esta moción. Tampouco nos podemos levar a engano este regulamento parte, pois, primeiro, non, como todas as disposicións que se fan en Europa, chegan ao Parlamento, froito dunhas deliberacións primeiro na Comisión Europea, ali estaban a favor o Partido Popular Europeo, tamén o Grupo Socialista e o Grupo dos Verdes Ale, onde está situado o BNG, pero o que pasa é que moitas veces lexíslase sen coñecer a realidade, e os que somos da Mariña sabémolo ben, da importancia da pesca e do que supón pescar e traballar no mar. Non se fai igual nun despacho que enriba dunha embarcación e máis con mala mar. Non? Por iso é moi importante empatizar, escoitar e conseguir que o control e protección dos recursos mariños sexa compatible coa operatividade precisamente do sector, non? Co que teñen que facer os mariñeiros cando están faenando. E iso é precisamente, froito desa escoita e dese análisis, o que está a facer, e hai que poñelo en valor o ministro Luís Planas, porque esta moción que está asinada no 19 de xaneiro, ese mesmo día, o ministro anunciaba o acordo entre o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación e o sector pesqueiro para flexibilizar o reglamento de control de pesca e facilitar desta maneira a súa aplicación. En que sentido se facilita? Porque hai que ter en conta que é de obrigado cumprimento, pois excluir de sanción os erros nas estimacións das cantidades no diario de a bordo para capturas inferiores a 50 kilos, sempre cando a declaración de desembarque recolla a cifra correcta, solicitar á Comisión que, mentre non se tramite, se exclúa de ser unha sanción grave, isto mesmo, que a anotación de capturas se entenderá cumprida cando se faga alo menos unha vez ao día e antes de entrada ao porto, que a notificación de capturas previas se leva a cabo no momento no que o buque poña rumbo ao porto, non sendo necesarias as 4 horas de antelación. E estas consideracións que se acordaron, repito, co sector pesqueiro, tamén as trasladou o ministro na Unión Europea. E isto é moi importante porque comprendemos a complicación de notificar con medios electrónicos unhas capturas nunha embarcación pequena, especialmente, como decía, con malas condicións de mar. Esta é a política do Goberno do Estado que ten en consideración esas reclamacións que coñecemos ben, non? E que vimos precisamente de participar nesas manifestacións que se tiveron estas últimas semanas tanto en Celeiro de Viveiro como na propia Burela, e iso contraponse dunha forma evidentemente coa política da Xunta, tanto de información como de colaboración co sector pesqueiro, pero iso vou deixar para a segunda intervención. Moitas gracias. Gracias, señor Salgueiro. Buenos días. Moitas gracias, señora presidenta. Bueno, ben, a pesca é un sector clave para a economía galega, aparte de ter unha importancia económica, ten unha importancia social e cultural innegable. As medidas establecidas no Reglamento da Unión Europea 2023-2842 supoñen un ataque directo á liña de flotación da pesca artesanal da nosa comunidade. Unha pesca artesanal que non se pode regir por unha normativa feita máis ben para a flota de maior tamaño.
unha normativa inasumible, incumplible, e na que xa políticamente o Partido Popular se mostrou en contra e argumentou xa dentro do ano 2024 a necesidade de flexibilizar as súas exixencias. Non foi hasta fai uns días cando o Ministerio, pois a raíz das mobilizacións políticas e tamén das mobilizacións importantes do sector, non deu marcha atrás e anunciou a posibilidade e a intención de flexibilizar esta normativa que tanto afecta a nosa pesca e aos nosos pescadores. Esa flexibilización é necesario tamén que se complete con un cambio en Europa. E de aí que esperamos que esta flexibilización se leve a Europa e que se leve a cabo o máis axiña posible, porque temos dúbidas, aínda que o Ministerio publicou xa unha normativa, unha modificación para a interpretación do reglamento, que isto se poida levar a cabo de forma fiable e coa legalidade que exixe a interpretación desta normativa. Polo cal, nos vamos a apoiar isto porque o Partido Popular sempre apoiou o sector pesqueiro, así o manifestamos públicamente. Tamén consideramos que é de necesidade para a defensa do sector do que viven moitas familias na nosa comunidade, co cal non podemos estar en contra dos nosos pescadores. Moitas gracias. Señor Tomé. Renuncio o turno. Señor García. Ben, como decía na intervención anterior, falamos en boca do sector. O mar non é unha oficina, é un ambiente hostil, en constante cambio e imprevisible. Obrigar a un número mínimo de tripulacións a operar dispositivos electrónicos na cuberta, registrar datos durante as operacións ou cumprir procedimentos administrativos en momentos críticos aumenta o risco de accidentes e crea unha incerteza xurídica constante. O resultado non é unha maior sustentabilidade, senón máis sancións involuntarias e, en consecuencia, vai conlevar un maior abandono da actividade pesqueira e unha falta de relevo xeracional na actividade primaria. Polo tanto, a flexibilidade acadada non pode ser un punto final, senón un punto de partida. Agora, o Goberno español debe demostrar se existe unha vontade real de defender unhas regulacións máis xustas, proporcionadas e intelixentes en Europa. Reforzar os controis non significa endurecelos indiscriminadamente, senón adaptalos á realidade de cada segmento de flota. É iso o que se pide. A pesca en Galiza é un dos modelos máis sostibles. Ten un baixo impacto ambiental, usa aparellos de pesca selectivos e basease nun coñecemento tradicional do medio ambiente. Impoñerlle unha burocracia excesiva non mellora o sistema, senón que acelera a súa desaparición, abrindo o camiño a modelos menos equilibrados. Esta primeira batalla demostrou algo fundamental. A pesca de baixura pode e debe defenderse. O futuro decídese en Bruselas e alí deben escoitarse as voces daqueles que pescan cada día a poucas millas da costa, sostendo unha actividade esencial que merece unha regulación xusta e adaptada á realidade actual. O Goberno español debe usar a súa influencia na Unión Europea para adoptar o regulamento de control á realidade de pesca de baixura, non para aplicalo cegamente. O texto aprobado continúa sen recoller a singularidade da pesca galega e tampouco as súas demandas. Incide no tratamento de todo o sector como sospeitoso permanente e como presunto delincuente e depredador dos propios recursos que lle dan sustento. Tampouco ten en conta a hiperregulación xa existente. Elude precisamente a escasa incidencia medioambiental da pesca artesanal e a súa grande importancia como xeradora de emprego nas poboacións costeiras das rexións altamente dependentes da pesca, como é o caso da Mariña e de Galiza. É urxente establecer un réxime diferenciado para a diversidade da flota costeira de baixura, introducindo flexibilidades prácticas baseadas na proporcionalidade, unha planificación administrativa axeitada e unha aplicación proporcional axustada ao mapa real da actividade. Como reivindica o sector, só cunha normativa intelixente, adaptada e flexible, a pesca artesanal poderá capear o temporal e manter viva unha actividade esencial para a nosa xente do mar. Moitas grazas. Señor Cajoto. Gracias, presidenta. Bueno, señor Demetrio, alégrome moito que escoitar esas palabras que van apoiar ao sector como non podía ser de outra maneira e agardo que as fagan extensivas
pois, en toda a amplitude non, de competencias que ten a Consellería do Mar, unha consellería desaparecida cando menos na costa de Lugo. E poidolle poñer exemplos evidentes e claros. Eu, como vostede, pois, son alcalde dun concello costeiro en Foz, pois, a cofradía de pescadores ni sequera se pode permitir agora mesmo unhas oficinas que lle ten que pagar o aluguer a Portos de Galicia non fai nada, vemos retrasos na dragaxe do Peirao, non vemos avances nas transferencias tan prometidas de Portos, prometeuse unha ampliación doutra dársena desde fai décadas da cal non sabemos nada. E isto solo no caso de Foz, porque é o que máis coñezo, pois, por ser precisamente o seu alcalde. Pero podemos falar tamén o tocante pois, aos problemas que teñen as mariscadoras cando se producen eses baleirados dos encoros sen que Augas de Galicia pois, faiga un control ou polos problemas tamén as axudas que reciben as mesmas mariscadoras e que non poden percibir se reciben emolumentos maiores a 3.000 euros en 3 meses, que creo que o salario mínimo pois, é compatible con todos. Pero quero poñer especialmente o foco, e se me sabe decir vostede, señor Demetrio, quen é o xefe territorial, ou como se lle chama agora, o director territorial en Lugo da Consellería do Mar. Quen é? Quen ostenta a carteira? Porque eu non o sei. E non o sei desde marzo do ano 25, cando Mariña Gueimunde renunciou ao seu posto nesa operación que mantiveron vostedes en Viveiro para desaloxar pois, a alcaldesa que elixiron todos os veciñas e veciños de Viveiro, gracias a uns acordos que iban a traer grandísimas inversións para Viveiro e que agora mesmo pois non vemos efectivas. Simplemente esconden nun queixón un proxecto para unha ponte, polo cal pagaron ese proxecto centos de miles de euros, meteron agora pois, unha variante, unha mal chamada variante, unha carretera convencional, están continuamente pois, con promesas vacías aos veciños de Viveiro, que se demostrará ou non nas seguintes eleccións. Pero si lle digo unha cousa, flaco favor lle fan ao sector pesqueiro, se levan prácticamente un ano sen nombrar un representante para que defenda a pesca en Lugo. Esa é o interese que teñen vostedes na pesca, na comarca da Mariña, agora mesmo non teñen a quen dirixirse na Consellería do Mar, nin conselleiro, nin xefe territorial. Señor Salgueiro. Moitas gracias. Bueno, felicitar ao señor Cajoto, que como ten poucas oportunidades para falar, hoxe aproveitou para falar de todo, menos do que trata a moción. Pois, bueno, está ben que aproveite o seu momento de gloria e que non se centre na moción, que eu creo que ten a suficiente importancia para tratarlo por separado e de forma exclusiva. Estamos falando do sector da pesca e outras cousas pódense falar en outro momento, en calquera. Eu creo que en este momento o que está esperando o sector é que se fale do que realmente lles preocupa neste momento, desa afección para o sector da pesca artesanal, moi importante na nosa comunidade, moi importante na provincia de Lugo, do que viven moitísimas familias. Ben, quero aproveitar tamén para agradecerlle ao amigo Máximo Díaz, secretario da Cofradía de Pescadores de Celeiro, que hoxe temos que dar as gracias porque foi a intervención prácticamente íntegra do BNG, o comunicado que fixo na prensa, recollido na prensa de onte. E eu quero aquí, pois, un dos apartados importantes, que dixo tamén nese comunicado, donde di que hai que ter unidade de acción de todos os representantes políticos e deixar de lado as directrices partidistas, porque isto é moi serio e o riesgo real existe. De aí que, como manifestei na primeira intervención, refrendo o apoio do noso grupo a esta proposta. Moitas gracias. Señor García, turno de peche. Ben, do mesmo xeito que na moción anterior a respecto do acordo do Mercosur, o BNG é o único partido político sen as mans atadas, o único coherente na defensa dos posicionamentos de defensa de Galicia. O BNG é o único que defende os intereses dos nosos sectores productivos, pero non, porque non lle debemos nada a ninguén. Loitamos con orgullo por un modelo de país no que podemos decidir dende aquí polo noso e polo futuro de Galicia. E si, falamos con voz do sector.
A nosa eurodeputada en Bruxelas, Ana Miranda, foi a única representante galega que votou en contra deste regulamento de control xa no mes de outubro de 2023. Pero aquí teñen vostedes, uns e outros, outra oportunidade para poñerse do lado da xente do país. Agardamos, pois, o voto favorable e a unanimidade desta moción polo ben do sector e da nosa comarca Mariñá. Moitas grazas. Ben, Barreiros, Foz, Xove, Burela, creo que é o noso deber escoitar o sector e estar ao lado da Mariña, así que, bueno, abogo por esa unidade e alégrame que vaya a sair a favor. Votamos. Queda aprobada por unanimidade esta moción. E pasamos xa para o punto número 8, señor secretario, dictamen. A Comisión Informativa, por maioría, coa abstención do señor presidente da Comisión en funcións, don Efrén Castro Caloto, dos señores e señoras deputados e deputadas, dona María Sol Morandeira, don Francisco Cajoto Caserío, don Pablo Rivera Capón, representantes do Grupo Provincial Socialista e do deputado non adscrito, don José Tomé Roca, acorde informar favorablemente a moción presentada e leválo a pleno para a súa aprobación se procede. Bueno, unha moción do Grupo Provincial Popular para exixir á Deputación de Lugo a inminente posta en marcha do Centro de Día Residencial Comarcal de Becerreá en idénticas condicións de servizo e prezo que o resto dos centros da rede provincial. Señora Meijide, cedo a palabra. Moitas gracias, presidenta. Nesta Diputación somos únicos, pero non no bon sentido da palabra, únicos por ter un inmoble rematado de 4 anos e pechado por, vamos a decir, que por un capricho político de quen goberna ou gobernaba esta institución ata hai unhas semanas. Antes de nada, se me permiten, eu quero poñer en valor o traballo polos veciños da Asociación en Defensa da Plataforma en defensa da apertura da residencia de Becerreá. Uns veciños que levan moitos meses, xa van varios anos, demandando que esta Diputación cumpla a palabra dada. Cumpla a palabra dada a Becerreá e a palabra dada á comarca dos Ancares. Reivindicando xustiza e agora, por desgracia, reivindicando tamén igualdade. Igualdade de trato que o resto dos veciños da provincia. E algo moi simple o que piden, xustiza e igualdade. E hoxe toca ver nesta Diputación, neste salón de plenos, se iso o van a escoitar dende este novo, ou non tan novo, goberno provincial. Eso verémolo dentro dun rato. Queremos saber se este novo goberno provincial, cunha nova presidenta á fronte, vai a diferenciarse das actitudes do goberno anterior. Agardamos que sí, aínda que desconfiamos bastante. Agardamos saber se está secuestrada ou non este novo goberno, esta nova presidenta, por quen dirixía esta institución e que agora mesmo se ausentou do salón de plenos. E eu quero pensar que nin ela nin ningún dos que comparten goberno van a repetir conductas absolutamente reprobables e reprobadas xa neste salón de plenos. E agardo que si cambien de parecer en puntos tan claves como a residencia de Becerreá. Vamos a darlle esa oportunidade de que demostre si efectivamente ten empatía cos problemas, de que demostre efectivamente si ten as maus libres e limpas ao fronte deste goberno e se realmente quere que se inicie un novo tempo nesta Diputación ou, si polo contrario, vamos a seguir co mesmo e controlando o mesmo dende a sombra. Como decía antes, se o despacho vai a seguir no Palacio de San Marcos ou se o despacho se vai a ir para Euduri, que é ali onde negociaron durante os últimos días e están todavía a día de hoxe sentándose a tratar asuntos deste goberno. Digo así, de alto e así de claro, que o despacho presidencial terán que demostrar se está no Euduri ou está no Palacio Provincial. Isto é así de simple.
9.164 son os usuarios potenciais da residencia de Becerrea que levan anos agardando, 4 concretamente, a que poñan en marcha dende o seu remate. Becerrea, Nogais, Baralla, Cervantes, Navia de Suarna e Pedrafita do Cebreiro é a área de afección. Ollo, que non o digo eu, que o din os seus documentos que prepararon precisamente para ese estudio de viabilidade. Hoxe teñen que demostrarnos se están dispostos a escoitar a estes veciños, de escoitar a plataforma e de dar servicio a eses, como decía, non quero equivocarme de cifra, 9.164 posibles usuarios. Veciños que atoparon como o 1.600.000 euros que había reservado para o equipamento non está, desapareceu, que estaba no convenio, froito da baixa de outras partidas presupuestarias, non está. Veciños que terán que comprobar se PSOE e BNG ao final van a manter esa proposta de cobrar 2.200 euros por plaza na residencia de Becerrea cando a pensión media na comarca dos Ancares é de 1.014,99 euros ao mes. E non o digo eu, que o dio o seu estudio de viabilidade. Veciños que queren saber se existe empatía, realismo e xustiza social nesta Diputación, porque xa que viron como se vendía o feminismo, pois o mellor tamén venderon estes principios. Veciños que van a ver, ou que queren ver, se efectivamente van a privatizar o 100% un servizo por 0 euros de canon anual, pero que ao final vai a deixar a unha empresa 49 millóns de euros de facturación durante 14 anos. E esta é a nova esquerda que temos na Deputación Provincial. E o máis sanguento é que esta Diputación di claramente que non vai a colaborar en ningún só euro para o financiamento desas plazas. Por tanto, resumo moi rapidamente o que hoxe pedimos aquí. Que os veciños de Becerrea e da súa comarca dispoñan dende xa no menor tempo posible da residencia en exactas condicións co resto de residencias da provincia e pagando exactamente o mesmo pola plaza que pagan as outras 9 residencias provinciais. Igualdade e xustiza é o único que piden. Señor Rivera. Moi bo día a todos e a todas os veciños de Becerrea, que son os realmente importantes. Vexo que o Partido Popular é consciente que a terra se está movendo, xa empezan a estar nerviosos. E vou comezar facendo alusión a algo que sempre lles pregunto aos meus alumnos cando imparto o grado de Ciencia Política, que lles digo se todas as opinións son respetables. Eles me din que evidentemente que sí. Eu lles digo que non todas as opinións son respetables, porque todas as opinións teñen que estar argumentadas. O que é respetable é o dereito a opinar. E hai opinións inxustas, hai opinións, pois digamos, interesadas, e hai opinións miserables, como a súa. Porque vostede, como di a canción de Rosalía, unha pieza de cuidado. É o rei da 13-14, señora Meijide. Así que voume dirixir aos veciños que son os que realmente me importan, porque vostedes levan mentindo, estáselles acabando a mentira, están agobiados, saben que hai trámites e expedientes que poden ver e que se poden demostrar, e póñense nerviosos, porque eu sigo convencido, e o tempo me dará ou me quitará razóns, que os principais interesados en boicotear a apertura da residencia de Becerrea foi sempre o Partido Popular. É certo que presentar alegacións é un dereito, señora Meijide, claro que o é, pero o que non lles dixo aos veciños de Becerrea, que lles fixo unha cutre alegación ali para que todos asinaran, e que ter 400 alegacións, inda que todas sean iguais, hai que revisalas, hai que contestalas, eso demora dunha maneira intencionada a execución do proxecto. A día de hoxe, este señor de aquí estalles mentindo outra vez, porque utiliza intencionadamente, xa lle detectei ao largo das intervencións do pleno 4 ou 5 mentiras, nesa memoria de actividades a que vostede fai alusión, que xa é do pasado, xa se recollía, xa quedaba totalmente recollido e claramente recollido que aquelas veciños e veciñas de Becerrea que non puideran permitirse os prezos establecidos definitivamente nesa oferta que presente unha empresa, serían cubertos con prestacións que faría a Deputación. Cousa que tamén lles digo que aquí os están enganando noutras residencias que me consta, como Abadín, como Ribadeo, onde goberna o Partido Popular, antes incluso de abrilas, a Xunta xa lles está regalando concertar prazas públicas. Vostedes escoitaron algo de que a Xunta, estos señores que están enfrente, lles vayan a concertar prazas públicas? No, que lo pague toda a Deputación. Pois vale, así estamos e así nos vai.
Tamén lles digo que, ademais, nesa licitación que xa saliu o borrador dos pregos de licitación pública, que non lles estou engañando, eu falo con datos, este señor di o que lle interesa, el rei de la 1314, gústame ese nombre para vostede, non presentaron alegacións. En ese propio prego se recolle que nun espacio entre 30 e 40 prazas de veciños que estén empadronados en BCRA terán un prezo de similares características aos que hai nas outras residencias. Así que tranquilos, que se pensou que é unha innovación. Ojalá a Xunta de Galicia, porque dicía vostede que temos un edificio aí, por o menos témolo. Dígame vostede que edificio ten a Xunta de Galicia. Ai, sí, o das Gándaras. Señora Meijide, concelleiro do Partido Popular en Lugo. Elena Candia, voceira. Membros da plataforma, tamén aproveito para invitalos solemnemente á manifestación en defensa da residencia das Gándaras o próximo sábado ás 11 da mañá. Señora Meijide, si quere levo yo o chaleco, como vostede queira, que lle están en uns 20 anos para facer unhas obras e o único que fan é reducirlles os espazos. Nin se dignaron a falar cos usuarios, tuveronse que dirixir por carta, non lles respostaron. Onde está a dignidade dos seus maiores? Vostedes danse conta que non se arrimen a isto, porque iso é como poñer o lobo a gardar as ovellas, toda esta xente. O único que buscan é rédito político. Por iso digo que non todas as opinións son respetables. Esta opinión é miserable. É xugar cos vulnerables, cos maiores da nosa provincia, por un puñado de votos. E eu me cansarei, me vou a cansar de repetilo, teño argumentación. Van 70 trámites administrativos en relación ca residencia de BCRA. O penúltimo foi o da Oficina Nacional de Avaliación, que, como se verá, é un trámite preceptivo. Para os veciños que están arriba, un trámite preceptivo significa que é un trámite obrigatorio por lei. E o último, a Xunta de Galicia. A ver o que tardan e o que norean vostedes para que eu non poida licitar a residencia de BCRA. Ese é o problema. Vostedes levan 20 anos, non son capaces nin de respetar a dignidade dos veciños das Gándaras e veñen aquí, señora Meijide, a darme de leccións do que teño que facer con BCRA cando nin é competencia miña abrir nin crear residencias. É competencia da Xunta de Galicia, nin unha soa residencia pública en 20 anos. Moitas grazas. Señor Castro, ten a palabra. Grazas, señora presidenta. Ben, aquí nas intervencións que me precederon hubo unha primeira das mentiras, os bulos, embarrar, e outra con datos. E hubo unha realidade que eu digo moito, xa levamos moito debatido de residencias e da de BCRA, é que a vostedes o traxe da defensa do cuidado dos maiores, xa non de BCRA, de calquer concello da provincia, é que lles queda moi pequeno. Porque, mire, como vamos ir da man dos que teñen as competencias e o orzamento e non fixeron nada? Mas que non facer nada é peor. Deixaron no caixón unha residencia que había programada no bipartito para BCRA, mire onde vai, pero vostedes durante ese tempo non lle preocupaban os maiores da comarca nin de BCRA. Despois, durante toda a tramitación, díxolle o señor Rivera, o Partido Popular o que fixo é poñer paus nas rodas, porque vostedes, aunque por moito que digan que queren que se abra, o que queren é que non se abra. E iso demostran co movimento e cas accións que fan. Están totalmente en contra de que se abran. E despois, claro, eu sempre teño a dúbida de se é que non sabe ou que minte, e calquera das dúas cousas son graves no seu caso, porque das tramitacións administrativas é que vostede non acerta unha. Claro, fala dos precios no estudio. Claro, se vostede lera a lei, o que di é que neses estudios económicos, sea cal sea o modelo, teñen que reflectir o custe real do servizo. E iso o que fai ese estudio. Ese diñeiro que vostede dice que sale aí, sae dun estudio socioeconómico que obliga a que sea realista. Que pasa? Xa lle explicou o señor Rivera, que iso é o custe real. A partir de aí tamén cabe a baixa da empresa unha vez se licite, pero tamén vai haber cobertura social por parte da Diputación. Fíjese ben, por parte da Diputación, que non ten obriga, nin competencias, nin orzamento para eso. En cambio, da Xunta de Galiza hai 0 euros, 0 protección e 0 prazas concertadas, porque, claro, ora acusa aquí que eso xa tamén teña cuidado, e aí preocupoume, pode perder o posto de traballo, porque atacar o lobby das empresas de cuidados é atacar o núcleo duro do Partido Popular,
que a vostede lle preocupe que haxe xente que gane co cuidados dos maiores, eso non o diga moi alto porque pode perder a silla, porque son vostedes. É o Partido Popular quen genera ese lobby. E, de feito, concerta plazas nas residencias privadas e non concerta plazas, curiosamente, en ninguna da Diputación, en ninguna das dos concellos, porque elles mellor concertar noutro lado. Pero eu dígolle, se tan preocupados están con o prezo que vai salir para estas prazas, fale ca conselleira, faga un aporte. Seguramente o señor Rivera está encantado en que a conselleira faga un aporte e reducir o precio das tasas de todos os usuarios. Mire, tú que cousa máis descabalada, que quen ten as competencias pode aportar algo para que lle sea máis asequible as plazas. Traigan unha proposta así, xa aí empezarían a ser medianamente creíbles. Pediulle a conselleira a alguén do Partido Popular que colaborara en algo para esta residencia? Non. Vaino facer? Non. Polo tanto, xa o dixen moitas veces, pero esta é a realidade. En Becerrea vai haber centro de atención aos maiores a pesar do Partido Popular e grazas ao goberno desta Diputación. Señor Tomé. Renuncio ao turno. Señora Meijide. Señor Castro, é moi complicado debatir con unha persona que nin leu os documentos. É moi complicado, pero se non lle importa e sin ánimo de que lle poida parecer mal, continuo o debate co señor Rivera, porque polo menos sabe un pouco do que fala, porque vostede non se molestou nin en ler nin os pliegos, nin o expediente de contratación. Señor Rivera, profesor Rivera, perdón, algún día falaremos tamén do tema de profesor e das plazas e demais, pero bueno, outro día. Un profesor que lle di aos seus alumnos que non todas as opinións son respetables xa é cuestionable. Pero un profesor que empeza un profesor de políticas, que empeza o seu debate, ou que dá clases de política e de debate, polo que acaba de decirnos, que empeza a súa intervención chamando miserable ou a persona con que está debatindo, a verdade que o califica xa en sí mesmo. E que despois se faga como a da lid da verdade, o que hoxe neste salón de plenos dixo que non había ningún convenio entre o Concello de Sabiñao e a Diputación de Lugo para construir unha residencia e acto seguido di que había un convenio entre o Sabiñao que caducou coa entidade suplusa que hasta onde sei eu é da Diputación de Lugo, era da Diputación de Lugo, a verdade é que as mentiras e a verdade na súa cabeza ocupan o mesmo sitio, por eso non é capaz de diferencialas. Pero, bueno, sigamos. Hoxe ten que decirlles os veciños de Becerra, aos cales eu non lles vinto nada, porque son transparente, vou cos papeles na man, as veces que tiven a sorte de poder falar con eles e de reunirme con eles para explicarles a situación real desta residencia. Non lles engano nada, esta é a documentación, aí a teñen, é transparente, está colgada, é pública, non hai ningún tipo de problema. Hoxe, o que vostedes queren é privatizar, imponer e enganar 50 millóns de euros para unha empresa privada. Esta é a realidade que pon os seus papeles. 480 alegacións dos veciños de Becerrea que desatenderon e que lles dixeron non, como os seus socios. 140 veciñas que siguen desatendidas e que siguen sin ter ese servicio. E hoxe Carmena López debe insistirnos ou debe explicarnos se vai a permitir que siga adiante este modelo privatizador que lle van a entregar a 0 euros en unha residencia a cambio de nada, e se quere seguir cobrándoles o 70% máis estes veciños que o resto dos da rede provincial de residencias. Fronte a unha pensión que teñen ali de 1.014 euros, queren cobrar 2.200 pola plaza. Pero saben o que demora a tramitación? Non a demora nin os veciños nin o Partido Popular. Demoran a vostedes inventando procedementos e collendo procedimentos absurdos para seguir dilatando a tramitación, como esta consulta pública do expediente de contratación de concesión de servicios. Mire, isto non era necesario. Isto inventaron vostedes para poder gañar outros meses máis e poder seguir dilatando, enredando e seguir tendo esta residencia privada. Por certo, comentábamos agora precisamente, vostedes pediron algo a algunha outra administración ou algunha colaboración? Non, porque vostedes non queren abrila, non queren facer absolutamente nada. Señor Rivera. Sí, a ver, por aclarar, non se poña nervioso, que non pasa nada, xa sei que lle empezou a sonar o móvil, aí non sei, non andan moi... Pena que non sonara la perla, porque entón xa o clavaríamos. Mire, a ver, un convenio que caducou non existe, señora Meijide, non engaña a xente. Eu non dixen que vostedes fora miserable, dixen que a súa opinión é miserable, que é parecido, pero non é o mesmo.
Sempre o teño que andar matizando, porque despois ainda aparecer aquí que son o malo da película. E mire, fagolle unha pregunta. Respóndalle aos veciños, tamén me dirixo a eles. Estaría disposto a Xunta de Galicia a concertar un mínimo de 50 plazas desas 96 que ten a residencia de Becerreá ca Deputación de Lugo? Sí ou non? Voulles decir outras cousas dirixíndome aos veciños. Vou ter que facer alusión a algún dos diputados que está aí, non de maneira ofensiva, senón para trasladar unha realidade. Vamos a ver, este señor que está dicindo non sei que dos prezos da residencia. Bueno, pois aí hai outros señores que teñen residencias nos seus concellos que acaban de licitar por máis de 2.000 euros ao mes a praza desas residencias. Minto ou digo a verdade? O sea, os mismos que están defendendo o tema. Outros señores levan cun centro de día sin abrir 10 anos. 10 anos. Pero estou o lobo guardando nas ovellas. Eu non lles minto. Pódenlle gustar máis ou menos o que eu diga. Pódenme creer máis ou pódenme creer menos. Pero fálolles con datos. E tamén lles digo outra realidade. Dígolles outra realidade. Se está traballando concienciudamente na apertura da residencia. Aquí non se dá nada a cambio de nada. Os pregos técnicos, se os lera, o borrador que está publicado, que sepan que o Partido Popular nin o Concello de Becerreá presentaron alegacións a esa exposición pública previa dos pregos técnicos, que é onde están todo como se vai a rexir. Moito decir que presentan alegacións, pero despois fan o que lles interesa. Non presentaron nin unha sola alegación. Entón, que teño que entender eu? Que a cousa non é como din eles. Co mellor teño algo de razón, que temos algo de razón nesta institución, que vamos a defender esas cuestións. Miren, son difíciles de creer. Cando vostedes non abriron ni unha soa residencia pública. Eu cando vin a Paula Prado e a señora Cándia ali diante da residencia de Becerreá, dixen, conseguín algo inaudito na miña vida. Conseguino. Xa podo deixar a política. Porque ver a esas dúas representantes do Partido Popular, xunto con máis representantes, pero elas son as cabezas visibles, defendendo un modelo público de residencias, aquelo clama al cielo. Cando non crearon ninguna residencia pública nesta provincia dende hai 20 anos. Cando fan unhas melloras nas gándaras e demais, dan pena. Pero, bueno, así é. Perdona que me pasei do tempo. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, señora Meijide, eu non suelo entrar así descalificacións personais, pero eu teño que dicir unha cousa. Vostede lerá, que eso non pode mostrar se leo ou non, a veces minte, pero comprender non comprende. Entonces, ler e non comprender, bueno, pois leu no, pero non o comprendeu. Porque ou eso ou minte. Primeiro, dice que a cambio de nada xa está mentindo, porque ao mellor faltouse o capítulo das inversións que ten que facer a licitadora. Eso, por o que sea, pois vostede ou non o comprendeu ou non o leo. Entonces, claro, despois cando lle afean que non sabe como é unha tramitación, pois o mellor é que ten que estudiar un pouquiño máis, e vostede ao mellor o ten que ler 2 veces. Eso pásalle cada un. E despois, claro, non quere debatir comigo, porque aquí vamos ao kit político, xa non o rollo técnico que pode buscar aí ou non, o kit político de que vostedes teñen a competencia, a Xunta de Galicia, e vai invertir 0 euros. E dice, non, é que non pedimos nada. Claro, hai que pedirlle á conselleira que faga o seu traballo, fíxese. A parte que sí que se demandou desde moitas veces dende este goberno, pero pedirlle á conselleira que atenda aos maiores, home, o mellor é que vai no seu cargo, no seu soldo e no seu orzamento. Pero a que vostede non vai ser capaz, nin vostede, nin a Candia, nin a Prado, de pedirlle nada á Xunta de Galiza. Nada. E por eso non queren debatir. Non queren debatir porque non queren debatir o abandono da Xunta de Galiza aos maiores desta provincia. Porque non é de hoxe, nin é agora a Becerreá. Por que pensa que a Deputación de Lugo, en gobernos nos que eu non participaba, tivo que tomar a vía de abrir centros de atención a maiores? Porque era indigno o que estaba a facer o Goberno Popular da Xunta de Galiza, co abandono. E agora, vostedes siguen sin facer nada, pero pasanlle a responsabilidade á administración que non o ten. E ese é o debate que vostede non quere facer, señora Meijide.
Ese é o debate que vostede non quere facer. E non quere recoñecer que abandonan os maiores da nosa provincia. E siguen a facer. Siguen a facer. E, aún así, critican o goberno que está facendo o que non lle tocaba, pero, por dignidade, tratar de cuidar os maiores da nosa provincia. E ese, vostede non é que non queira debatir con o Bloque Nacionalista Galego ou comigo. Vostede o que non quere é darse de bruces con a realidade, porque vive instaurado nos bulos e nas mentiras. Señora Meijide, turno de peche. Señor Rivera, non sei se é o momento de que deixe a política ou non, pero pasoulle o último tren pola porta e non lle deron o billete, co cual, o mellor sí que o ten que facer reflexionar, pero é unha conversación interna que terá que ter cos seus compañeiros. 480 alegacións que se desatenderon, e que, por suposto, evidentemente, é perder o tempo nun trámite que o único que fixo é perder o tempo, este trámite de exposición. Señor Castro, si no hay pagos de la Diputación, el precio del contrato es 0 euros. La remuneración del concesionario son las tarifas. 0 euros. As tarifas son 2.200 euros mes, dependiente, 1.750 euros mes o autónomo. Esta é a única realidade dos seus papeles. E nós, dentro do Partido Popular, hoxe, alto e claro, decimos nesta institución, Presidenta, é o momento de pararse e de facer e levar a cabo as modificacións oportunas para garantir que os veciños de Becerreá e da súa comarca teñan exactamente os mesmos servicios que os restos da rede provincial e paguen exactamente o mesmo pola mesma plaza que os veciños de Navia, que os veciños de Piedrafita e que os veciños do resto de residencias provinciais. Se non quere facer eso, vostede saberá. Gracias a esta casa habrá residencia en Becerreá. Procedemos a votar. Queda rexeitada esta moción con 13 votos en contra e 12 a favor. Ben, pasamos á parte de control e fiscalización para que lle cedo a palabra ao señor secretario. Asunto número 9, de acción de conta das resolucións da Presidencia adoptada durante o mes de decembro de 2025. Asunto número 10, de acción de conta da resolución da Presidencia sobre o nomeamento de vicepresidente. Asunto número 11, de acción de conta de resolución da Presidencia sobre o nomeamento de membros da Xunta de Goberno. Asunto número 12, de acción de conta das resolucións da Presidencia sobre o nomeamento de deputados, delegados e áreas de Goberno. Asunto número 13, de acción de conta da resolución da Presidencia sobre a consideración como deputado non adscrito de don José Tomé Roca. Asunto número 14, de acción de conta das resolucións da Presidencia sobre ceses e nomeamentos de persoal eventual. Asunto número 15, comunicacións da Presidencia que non hai presentadas. Ben, o asunto número 16, que é o apartado de rogos e preguntas. Hai 2 rogos presentados. O primeiro, paso a palabra ao señor Corujo para que o presente. Sí, xa. Moi ben. As deficiencias nas vías de titularidade da Deputación de Lugo son habituais na rede provincial. Un exemplo é a vía 5701 que comunica Sarria coa parroquia de Céltigos, onde se sitúan empresas e explotacións gandeiras. Despois de que o Grupo Provincial Popular tivera trasladado ante o Pleno en varias ocasións as queixas dos veciños e veciñas polo seu mal estado, acometéronse algunhas actuacións na vía. Pero o resultado foi deficiente, toda vez que nos días de calor do pasado verán se derretiu o asfalto producindo molestias aos vehículos ao seu paso pola zona e facéndoa casi intransitable a pé. Recentemente, tanto os veciños e veciñas como usuarios teñennos manifestado o seu descontento polo mal estado do tramo desta vía provincial que resta por rehabilitar. A vista do exposto, o Grupo Provincial Popular solicita ao Goberno Provincial que a Deputación de Lugo complete a mellora da totalidade da estrada LU P5701, garantindo a correcta execución e acabado das actuacións e a seguridade das persoas usuarias da vía. Grazas. O seguinte rogo, pasolle a palabra ao señor Meijide. Bueno, vexo que nin se molestan en respostalos os rogos. Está nervioso, señor Rivera.
relájese un pouco, que non, de verdad que estamos acabando o pleno, non se preocupe que ahora xa pode desfogarse por aí adiante. A falta de mantemento das vías provinciais é un tema recurrente, por desgracia, neste salón de plenos, a falta de desbroce e o retraso nos mesmos tamén, e directamente o rameo, a poda dos árboles no entorno colindante, pois é algo xa inexistente na maioría de concellos. En outros é certo que o mellor teñen máis influencia, algún dos que están aí sentados, pero na maioría non. De feito, un dos exemplos, ou dos últimos que nos chegou, é precisamente neste concello, no Paseo do Rato, as queixas por problemas precisamente por as árbores que están invadindo parte desa vía, desa LUP 2925, que coñecerán ben. Chegaron os queixas de Muras, e calquera dos que me acompañan nesta bancada podenlles detallar numerosos exemplos ao longo dos seus concellos. Simplemente o que pedimos é que dende este goberno provincial se tomen en serio esas labores de mantemento de poda das árbores nas marxes das vías provinciais para evitar riscos. Días como estes, que hai fortes nevadas, son un perigo, para vehículos con alto gálibo son un perigo, e, en definitiva, é unha responsabilidade desta administración. Así que agardo que o tomen en consideración. Señora Mejide, o micro. Os rogos sabe que non se respostan, pero no momento xa os estaba reenviando para a área e departamento correspondente, así que moitísimas gracias por facelos. Pasamos ás preguntas. Neste caso temos unha pregunta que vai a formular tamén o señora Mejide. Axudas de cultura? Perfecto. Pois, moi brevemente, non fai falta decir ou indicar que esta Deputación ten aberta unha serie de axudas ou bolsas de axudas para entidades culturais de distinta tipoloxía para atender a distintos servicios, pero tamén é certo que en numerosas ocasións, de forma reiterada, están chegando renuncias ou desestimentos ou moitas destas subvencións ao final non acaban de ter ou non acadan o éxito que se debería. Por tanto, o que nos gustaría a todos, e incluso entendo que lle gustaría o propio servizo. Por tanto, esta pregunta o que vai basada, o que preguntamos, ou sobre o que queremos facer reflexión, é sobre se se está a estudar ou se pensa estudar a modificación destas bases de axudas de cultura para que sexan claras, máis sinxelas, de cara a intentar evitar esa alta porcentaxe de renuncias, e a perda do dereito de cobro de moitas delas. É dicir, se a vista de que hai tantas entidades que renuncian ou que non poden acadar esa subvención, a veces por plazos, a veces por requisitos difíciles de cumplir, se están dispostos ou, polo menos, a estudar os problemas que se están atopando estas entidades. Ben, doulle a palabra a Iria Castro. Grazas, presidenta. Ben, agradezo a pregunta do señora Mejide tamén para poñer un pouco en valor as axudas coas que contan máis de 200 asociacións de toda a provincia. Gustaríame repasar brevemente os datos numéricos con vostedes. A liña de concorrencia para actividades culturais en 2023 tivo 264 solicitudes, das cales 226 foron concedidas, un 85%, e houve 16 perdas de dereito, 12 renuncias, un 7,1% en 2023. Polo tanto, o 75% das axudas foron concedidas. En 2024 aumentamos o número de solicitantes, 296, das cales se concederon 256, e houve 13 perdas de dereito e 13 renuncias, un 10,2%. Polo tanto, houve 230 xustificacións correctas, deronse o 77,7% do orzamento. Este ano, en 2025, aumentamos esa dotación en máis de 65.000 euros e tivemos aínda máis solicitudes, 339, e das cales temos 297 concedidas, un 87%, e aínda temos que ver como van ser as perdas de dereito dependendo da presentación das contas xustificativas. Na liña de investimentos culturais, en 2023 tivemos 141 solicitudes, das cales se concederon 116, e houve 6 perdas de dereito pola presentación da conta xustificativa e 6 renuncias, un 10,4%. Polo tanto, deronse un 73,8%, con 104 xustificacións correctas. En 2024, de novo, aumentamos o número de solicitantes a 203, concedéronse 175, das cales houve 15 perdas de dereito e 11 renuncias, un 14,9%. Polo tanto, deronse un 74,4%
73,4%. Este ano aumentamos o orzamento e houve 245 solicitudes. Como poden observar, tanto na línea de actividades culturais como na de investimentos hai máis solicitudes cada ano. E este ano concedéronse 212 solicitudes, está por ver o tema da conta xustificativa. Creemos que todo se pode mellorar, e é certo que todos os anos nos sentamos co servizo para ver que se podería mellorar. Tamén sabemos que son unhas subvencións exixentes, pero tamén é porque miramos que todo este correctamente feito. Tamén podemos dicir, e isto defendendo sobre todo o traballo que se fai desde as traballadoras do Servizo de Cultura, que se dá unha atención individualizada e todo o mundo pode chamar e terá unha funcionaria con quen falar para intentar resolver a súa conta xustificativa. Tamén unha última cousa, que sempre nos sentamos a ver as bases, pero tamén hai moitísimos criterios que son técnicos e nos que a xestión política non ten nada que ver. Pero, bueno, todo o que sexa mellorar, nos poñerémonos de novo este ano para ver e esperemos que para o ano que ven poidamos subir deses 80 e pico % de axudas concedidas e chegar incluso ao 100%. Grazas. Gracias. Hai unha segunda pregunta, señora Meijide. Agradezo o tono da resposta. Evidentemente, o que pretendíamos era exactamente eso, saber que todo é mellorable. Precisamente o que plantexábamos era que a vosa área, a súa área, tomedes en consideración precisamente ese porcentaxe que a veces non se dá executado ou que incluso hai que renunciar a elas para ver que está pasando e a ver se se poden corrixir os erros. Por tanto, xa non repregunto, simplemente agradezo a resposta. Ben, agora sí, segunda pregunta. Bueno, a segunda pregunta xa se falou en varias ocasións durante este pleno desta temática, pero é o Centro de Atención a Maiores de Folgoso do Caurel, comprometido en agosto de 2018, un convenio de cooperación entre esta Diputación e o Concello de Caurel, para o cal se cedeu unha parcela no ano 2019, que está ali, agardando. Se concedeu unha licencia urbanística a raíz do proxecto presentado por esta Deputación no ano 2022, concretamente en xaneiro. En decembro de 2022, o señor Rivera dixo que era necesario adaptar os prezos á realidade do mercado, e aí se parou o tempo. Porque dende 2022 non houbo máis avances. Si recordo neste salón de plenos no ano 2025, cando preguntábamos o prazo no que se prevía reiniciar o proceso, o señor Rivera indicou tan pronto como sexa posible. Entendemos que non tivo tempo o profesor Rivera para dedicarlle aos veciños de Caurel. E por eso estamos hoxe aquí, porque os veciños de Caurel necesitan esa residencia, teñenlle comprometido e prometido esa residencia, entendo que aquí non o negará, como non Sabiñao, aunque despois diga que sí, pero entendemos que aquí non negará que existe ese compromiso. E por eso lle pregunto, de xeito moi sinxelo a este equipo de goberno, supoño que respostará o señor Rivera, por tanto me dirixo a él, que actuacións ten previsto o goberno provincial para dar cumprimento ao convenio de cooperación para a construción da residencia de centro de día da terceira idade no municipio de Folgoso do Caurel. Señor Rivera. Bueno, pois moitas gracias. Decía, vamos a intentar acabar o pleno dunha maneira un pouco simpática. Eu non é que estuvera nervioso, é que son así acelerado por naturaleza, non teño que facerlle. Pero non é que estuvera acelerado, que me fixo gracia con eso de que ora os rogos hai que contestalos, con esas autoenvendas. Houve cousas curiosas neste pleno que nunca deixe de sorprenderme, señora Meijide. Pero vamos a ver. Claro, esta pregunta así feita no vacío, despois colocada nun vídeo, pois pode resultar engañosa, non? Porque, claro, mire, Ponte Nova, da que falamos hoxe, Residencia Porto Marín, BCRA, Pobra de Brollón, Ourol, Cervantes, Castro Verde, Pol, Folgoso do Caurel, Trabada, Ribadeo, Rivas de Sil, Fonsagrada, Navia de Suarna, Pedrafita, Meira, e vou apuntar aquí Sabiñao, que mo sugeriu vostede tamén, 47 millóns de euros ata 2027. Home, ora que me pasou o billete, perdín o billete de tren, apiades un pouco de min. É que se vostede me botaron a mao, ca xunta, pois ao millor xa estaba todo feito. Pero é que non me bota, só me ven aquí a machacar todos os plenos. Teña un pouco de piedade de min. Volvolle dicir, tendo en conta ese contexto que lle acabo de decir, pois home, pois
de verdad, cando se poida, porque non temos nin os recursos, nin as economías de escala que ten a Xunta, e, sobre todo, unha cousa importante, a competencia. Evidentemente, os precios van fluctuando en todo este momento, e o que costaba 1.400.000, pois ora vale 2.200.000, que me vai a pagar a Xunta? E aparte, lle digo, porque vai a volver a repreguntar, no caso de Folgoso, teño unha manifesta sospeita de que algo traman. Non sei se hai algunha promesa, se hai algunha cousa detrás que non saiba, pero, bueno, se non ten interés en que lla faiga deputación á alcaldesa, pois sempre pode dirixirse a nós e, pois, humildemente, pois, o dedicaremos a carreteras ou outra cousa, se ela non quere, vamos, eso está conveniado, está pactado, ojalá o tuvera eu pactado, o que tenga conveniado, que este sí que está conveniado, o do Sabiñao non, pero este sí. Entón, bueno, pois, de verdade, veo que hai, pois, sempre me considerei unha persona relativamente traballadora, pero imposibles tampouco podo facer. Con isto que todo... A ver, que quere? Que abro primeiro Becerreá, Folgoso, me voi a Pobra de Brollón, Porto Marín, é que tampouco teño claro. E cos bandazos que vai dando, isto é o que ten que saber a xente. Hai 18 residencias nova abertas, algunhas que se van a abrir, Pobra de Brollón a piques de concluir, e, polo tanto, estamos avanzando no que podemos. Sabe que tamén houve problemas relacionados ca aprobación do Plan Xeral de Folgoso do Caurel, que é unha realidade, que modificou un pouco a edificabilidade da propia residencia. Entón, cando poidamos seguir avanzando, avanzaremos, pero dígame vostede, a ver, que fago? Tiro por Porto Marín ou prefiere que faga Folgoso? Non sei, que non o teño claro. Vostede sabe a magnitude do que se está facendo dentro dunha administración que non ten competencia e ten uns recursos moi limitados. E algún día, cando deixemos isto, seguro que debatindo isto me acabará dando razón. E dirá, pero como vostedes foron capaces de meterse nesto e facer isto? Porque é a verdade. Moitas gracias. Señora Meijide. Non sei, o que quero é que fagan algo, precisamente, por eso estamos demandando isto, e que non o fagan sempre co mismo sectarismo ideolóxico, como acaba de recoñecer, por certo, fai un momento nesa enumeración de residencias. O que me gusta é que recoñeza que o sorprendo cada pleno, iso é bon, porque a monotonía é mala, e vostedes estánse convertendo en monótonos. E no tema do Caurel, concretamente, moito máis. Monótonos e previsibles, porque sigue dicendo exactamente cando se poida. Pero mire, que levan desde o 2018 enredando e con promesas estériles e vacías con estes veciños de Caurel e do seu entorno. Así que eu repreguntolle de forma moi clara e moi, entendo que directa, van a cumplir o convenio en plazo co Concello de Caurel e en caso de non cumplir ese convenio van a facer automáticamente a reversión dos terrenos ao Caurel, porque quedalle moi pouco tempo para cumplir ese convenio. Vai a cumplilo. A ver, señora Meijide, eu de verdad que lle teño aprecio, pero vostede de normativa non ten nin idea. No caso de que ese convenio non se cumpla, a reversión é automática. Eso é de primeiro de política. Debería de sabelo. Home, pois se non se cumpre, pois habrá que plantear, como acabamos de plantear na Pontenova, habrá que dicirlle, vostede, señora, a pregunta non é esa, a pregunta é, Lola, ou Dolores, perdón, vostede quere que expire o convenio, que mo diga xa, home, que non pasa nada. Se sei o que van facer, están deseando que ese convenio expire porque teñen un compromiso ca Conselleira de Política Social para facer esa residencia en Folgoso Caurel. Xa se lle nota na cara que é así. E pretenden que expire para botarme a min a culpa, lo ha dejado expirar. E non o quería dicir, pero vou non dicir porque o sei. Porque tienen topos en la Consellería tamén, fíjese. Así lles vai. Todos tenemos topos, ou toupas, ou como se dice, toupa en galego. Bueno, pois non teñen ollos, pero teñen bon olfato. E é verdad, está o deseando. Si quere, de verdad, mañá mismo que me mande un escrito, yo manda a Presidenta, evidentemente, que diga queremos resolver el convenio con la Diputación para la Consellería nos haga. Vale, pues para ustedes, de verdad. Que é o que levan buscando desde hai tempo, que tonto non son, que non nacen onte. Entón, se o queren facer, fágano. Se queren prorrogar o convenio se non damos acabado, prorroguémolo, como se fixo con todos, antes e agora. Aí non hai ningún cambio. Agora, pois se non hai movimentos por parte de Folgoso, non seguimos avanzando no que podemos, pois alá eles. Pero eso é o que hai. Rematamos o pleno, imos acabar ben xaneiro, que teñades moi bo martes. Moitísimas gracias.